Bos días, señoras e señores diputados. Sí, é o que vou facer. Bueno, bons días, como decía, señoras e señores diputados. Imos dar comenzo á sesión ordinaria desta corporación correspondente ao mes de febreiro. Entendendo as manifestacións dos traballadores da Alcoa, por suposto, e apoiando as súas reivindicacións como lucenses, se nos permiten desarrollar o pleno, e se non teríamos que suspendelo polo tempo que isto perdura, pero se as circunstancias o permiten, pois desarrollaremoslo con normalidade. Señor presidente, unha cuestión de orde, se me permite. Qual é o desorden? Pois, bueno, hoxe creo que non lle vou ter que explicar. Hoxe non o vai arreglar con un minuto. Con mi cronómetro, non? Un minuto. Tendo en conta que na orden do día hai un asunto que afecta directamente ás persoas que hoxe se desplazaron á capitalidade a facer as súas reivindicacións que nós tamén compartimos e cos que nos solidarizamos, prégolle que convide ao comité a que asista á sesión plenaria e que invirta a orde do día para poder debatir o que entendemos que vai ser, ademais, unha proposta unánime de todos os grupos que forman parte desta corporación, por suposto, dende o máis absoluto respeto institucional. Moitas gracias. Entendo que os plenos son públicos, dentro do orden pode existir calquera, os comités de empresa tamén, está convidado, lle dixen que sin pancartas e sin ruido poden estar, sin problema ningún, de outra maneira non, como é normal, pero se poden estar aquí, poden estar, e non temos por que alterar ningún orden do día. As cousas administrativas sabe vostede que van antes, as propostas políticas van despois, e, polo menos que eu teño constancia, van sempre por orden de registro. Por tanto, non temos por que alterar ese orden para nada. Podese desarrollar con normalidade exactamente o pleno. Así que, moitas gracias pola súa sugerencia. Permíteme contestarlle ou non mo permite? Señora Candia, xa está. Poido contestarlle ou non? Perdón? Poido contestarlle o que vostede me di? Vostede xa fixo unha cuestión de orde, xa lle contestei, xa está, rematou. Non pode contestarlle. Non podo? Non poido contestarlle. É que non hai contestación, non hai debate entre usted e eu. Usted fixo unha cuestión de orden, expuxo o que quixo, eu contestei e xa está. Vale? Continuamos co pleno. Desatende a nosa petición, entón. Señora Candia, continuamos co pleno, vale? Desatende a nosa petición. Estou dicindo que o pleno vai continuar por orden no que está, que aquí pode asistir ao pleno quen queira, é un pleno público. Dentro do orden de todos os plenos pode asistir calquera, o comité de empresa, por suposto, os traballadores que queiran, por suposto. Por suposto. Moi ben, pois continuamos, empezamos co primeiro punto da orde do día, que é a aprobación, se procede, da acta de sesión anterior celebrada o día 28 de xaneiro de 2020. Alguna cuestión á acta? Non hai. Votamos. Votos a favor? Unanimidade. Queda aprobada por unanimidade. Pasamos á Comisión de Asuntos do Pleno, punto número 2, proposta de modificación se procede das directrices sobre a consulta previa no procedimento de elaboración de ordenanzas e regulamentos provinciais da Diputación Provincial de Lugo. Dictamen da Comisión, por favor. Fue dictaminado en la Comisión de Asuntos del Pleno correspondiente al día 20 de febrero. El dictamen es favorable a la propuesta que se presenta y se eleva al Pleno para su aprobación si procede. Moitas gracias, señora secretaria. Hai algunha intervención? Vai haber algunha intervención? Non hai, por tanto, sometemos a votación. Votos a favor? Unanimidade. Sí, unanimidade. Queda aprobado. Pasamos ao punto número 3.
que é adenda ao convenio de colaboración entre a Diputación de Lugo e o Concello de Becerreá para a execución dos fins comuns consistentes na demolición de edificación, antigo fogar escola e construción e xestión dun centro de día e residencial comarcal en Becerreá. Dictamen da Comisión, por favor. Fue dictaminado en la Comisión de Asuntos del Pleno correspondiente al día 20 de febrero. El dictamen es favorable a la propuesta que se presenta y se eleva al Pleno para su aprobación si procede. Moi ben, gracias, señora secretaria. Vai haber alguna intervención neste punto? Non hai. Sometemos a votación, entonces. Votos a favor? Unanimidade. Queda aprobado por unanimidade. Pasamos ao punto número 4, que é proposta de aprobación se procede en relación co escrito do alcalde do Concello de Alfoz solicitando modificación e sustitución de investimentos incluídos no Plan Único da Cooperación cos Concellos do ano 2019. Dictamen da Comisión. Fue dictaminado en la misma comisión informativa del 20 de febrero y el dictamen es favorable a la propuesta presentada y se eleva al Pleno para su aprobación si procede. Moi ben. Alguna intervención? Non hai. Sometemos a votación. Votos a favor? Unanimidade. Queda aprobado por unanimidade. Punto número 5. A aprobación se procede da consulta pública previa no procedimento de modificación da Ordenanza Xeral de Subvencións. Dictamen da Comisión. Fue dictaminado en la comisión informativa correspondiente al 20 de febrero. El dictamen es favorable a la propuesta que se presenta y se eleva al Pleno para su aprobación si procede. Moitas gracias. Vai haber alguna intervención neste punto? Non. Sometemos entonces a votación. Votos a favor? Unanimidade. Queda aprobado por unanimidade. E punto número 6, proposta de modificación do acordo marco e do convenio colectivo único en materia de provisión social para contingencias de xubilación. Dictamen da Comisión. Fue dictaminada en la Comisión de Asuntos del Pleno correspondiente al día 20 de febrero y el dictamen de la Comisión es favorable a la propuesta que se ha presentado y se eleva al Pleno para su aprobación si procede. Gracias, señora secretaria. ¿Aquí va a haber alguna intervención en este punto? No. Bueno, pues sometemos entonces a votación. ¿Votos a favor? Unanimidade. Queda aprobado por unanimidade. Pasamos ao punto 7, que é proposta de Goberno para reclamar á Xunta a posta en marcha dun plan que incorpore o uso de drons á atención sanitaria no rural. Para expoñer esta iniciativa ten a palabra don Pablo Rivera. Moitas gracias, señor presidente. Bo día, señoras e señores deputados. Efectivamente, temos unha moción, a que estou seguro que o Partido Popular se pregunta o porqué desta moción, pero basicamente o digo nun tono constructivo, é para que non se esquezan do rural na aplicación de todas as medidas que pon en marcha. Don Pablo, espera un segundinho porque non funciona o ordenador, a ver se ven a persoa de... Espera, sí, aviso. Avíseme, por favor, o de informática. Avisa aí a los de... Ahora sí. Ahora sí. Tenga a palabra, don Pablo. Vale. Bueno, pues retomo donde estaba. Efectivamente, traemos esta moción despois de que o pasado domingo 9 de febreiro amplos sectores da sociedade galega, xunto con profesionais do eido sanitario, se teñan manifestado en Santiago na defensa da sanidade pública. Nesta xuntanza rexeitouse xa que logo esa política de recortes económicos e de personal que está a supoñer unha merma evidente na prestación de servicios. Na provincia de Lugo, asociacións de veciños, profesionais e responsables políticos vimos reclamando dende fai moitísimo tempo servicios sanitarios de calidade, que permitan contar cunha rede sanitaria pública completa e á altura das circunstancias e das necesidades dunha provincia como a nosa.
Nestas reclamacións tamén incluímos melloras, modernización e de emprego de novas tecnoloxías, porque o avance no eido tecnolóxico, como se fixo aquí, se trouxo en varias iniciativas, como a reclamación da incorporación da técnica do robot Da Vinci para o ULA, pois supón tamén poñernos o nivel que merecemos, non? E a altura de outros hospitais públicos do resto de Galiza. Por eso as incluíamos nesas reclamacións. E, ademais, tamén temos que poñer sobre da mesa, como xa levamos feito durante moitos anos, que os servizos sanitarios son un factor capital e de importante relevancia a hora de fixar poboación no rural. Cumpre explorar todos aqueles camiños de mellora para contribuir a frear e reverter os procesos de despoboación, non? O pasado mes de setembro, a Xunta de Galicia anunciou a licitación dun programa piloto segundo o modelo de compra pública de tecnoloxía innovadora para asistir con drons os peregrinos que sufrían ou sufran unha parada cardiorrespiratoria. Trátase, evidentemente, dun proxecto piloto. O sistema estaría integrado ca Central de Coordinación de Urxencias Sanitarias que, en chamadas ao servizo con sospeita de parada cardiorrespiratoria, facilitaría, en teoría, a asistencia sanitaria urxente achegando un dron mediante un envío precoz cun electrocardiógrafo e un desfibrilador. Evidentemente, este tipo de aeronave non tripulada parece, de acordo con moitos estudos, que é o xeito máis rápido para facer chegar de maneira sinxela a esa persoa que acompaña o paciente, evidentemente, algún soporte de carácter médico, non? Polo tanto, o prego da Xunta cifra en máis de 1 millón de euros a cantidade necesaria para poder desenvolver este proxecto piloto e dar deste xeito cobertura aos 160 km de percorrido que ten o camiño francés aproximadamente en Galicia durante o Xacobeo, non? Cal é a nosa proposta? Porque digo que se fai nun tono constructivo, porque si ben é certo que apelando, entroncando co espírito de desenvolvemento tecnolóxico que se está a facer no polo tecnolóxico de Rozas, de que se trata un proxecto interesante, parécenos unha moi boa oportunidade, creo que non se debe deixar de aproveitar, para tratar de incorporar este tipo de tecnoloxía, non só o camiño francés, sino facela extensible a todo o medio rural. E quero rematar tamén aclarando que a nosa moción, espero que a entendan ben, non significa, evidentemente, que por aplicar os drons deixemos de recortar noutro lado, sino mantendo que hai, consideramos que pode reducir os tempos de atención en casos de urxencia, de emerxencia, sobre todo naqueles sitios onde se atope máis afastado. Sabemos que o rural da nosa provincia é complexo e consideramos que este tipo de tecnoloxía, máis aló da propia aplicación, a aplicabilidade no marco do camiño francés, pode ser unha iniciativa interesante facela extensiva a todo o rural da nosa provincia. E, basicamente, é o que nos propoñemos, segundo se desenvolve un proxecto piloto no marco da compra pública de tecnoloxía innovadora, que fagan extensible esta medida e que todos os veciños da nosa provincia, toda a xente maior, con mellor ten máis dificultades para poder acceder, teñan acceso a este servicio. Moitas grazas. Moitas gracias, don Pablo. Polo Grupo Provincial Popular ten a palabra o señor García. Sí, bos días a todos. En primeiro lugar, queríamos trasladar a nosa protesta, señor presidente, por non aceptar un día como hoxe debatir en primeiro lugar o futuro desta provincia, que é o que representan os traballadores que temos nestas inmediacións. Creemos que era o asunto máis importante para o futuro non só desta Diputación, da provincia de Lugo nestes momentos, e creemos que, e así o expresou a nosa voceira, que debería ser o tema que nos debía preocupar en primeiro lugar neste momento. Por lo tanto, xa que para vostedes non é o tema prioritario, vamos a empezar a falar de drons, o cal, pois tamén está ben. A proposta que fan vostedes sobre o uso desta maquinaria, destes drons para usos sanitarios no ámbito rural, a verdade é que non deixa de chamar a atención. Non deixa de chamar a atención en que a xustifican en que en febreiro houve unha manifestación na cal de determinadas persoas viñan a protestar e volver a decir unha vez máis que a sanidade pública galega está en risco de morte, que a sanidade pública galega sufre
unha serie de recortes tremendos, intentando empañar o que é, sin duda, unha das millores sanidades do Estado español e do mundo, podíamos decir. Creo que é absolutamente indudable que nestes últimos anos se avanzou en sanidade en todos os niveles. Por lo tanto, ese argumentario tan manido de que a sanidade pública galega está morrendo, que o señor Feijóo está destruindo, que o levan utilizando 10 anos, desde o ano 2009, levan pechando hospitais públicos en Galicia que nunca se pecharon, levan dicindo que os recortes van hacia unha privatización da sanidade en Galicia, o cal é absolutamente falso, levan dicindo os mesmos argumentarios. Non me extraña que despois algúns podan chamarlles socialistas de pacotilla, porque é o que se dedican, señor Rivera, a utilizar uns eslogans que xa nadie cree. No ano 9, podera aínda alguén de boa fe creelos. Hoxe, 10 anos, máis de 10 anos despois, xa non se creen. E non se creen porque Galicia conta ca mellor rede de infraestructuras sanitarias de España. Conta cos mellores hospitais, os cais, ademais, están aí para ver, non é unha opinión absolutamente susceptible do Partido Popular. Aí está o Hospital de Lugo, aí está o Hospital de Vigo, aí está o próximo hospital anunciado en Coruña, aí está o Hospital de Ourense, aí están os hospitais comarcais, ese de Monforte, ese da Mariña, que todos os anos anuncian que se van pechar, e que o único que hai é todos os anos obras e melloras. Por lo tanto, o debate da sanidade pública xa non se o cree nadie. Nós témonos que necesariamente abster esta iniciativa, porque además felicitámonos moitos de que o Partido Socialista ahora recoñeza a importante aposta que dende fai anos leva feito a Xunta de Galicia polo polo de Rozas e polo uso destes drons en moitas aplicacións e en moitos sectores, no sanitario tamén. Lástima que cando se anunciaron esas inversións millonarias por parte da Xunta de Galicia, por parte do presidente Feijóo, algúns dixeran que era un derroche. Algúns dixeran que non se tiña en conta a Lugo para nada. Agora que empezan a sair esas saídas a apostar pola tecnoloxía, parece que se queren apuntar. E querense apuntar, ademais, donde xa existe, efectivamente, como vostede recoñece, un programa piloto, un programa en posta de funcionamento destes artiluxos adicado directamente á sanidade e ao transporte urxente no ámbito do Camiño de Santiago, no ámbito dos peregrinos de desfibriladores e maquinaria sanitaria, de atención a pacientes que podan, nese caso a peregrinos, que podan haber sufrido un infarto ou algún tipo de problema cardíaco. É lóxico, e parece lóxico, que se vai facer e se ten anunciado xa un proxecto piloto que vai estar en pleno funcionamento no ano 21 e xa ao longo deste ano habrá esas primeiras aplicacións prácticas, parece lóxico que antes de implantar xa esta idea en todo o ámbito da sanidade rural galega, haxa que estar o sentido e o funcionamento deste plan piloto e haxa que ver cales son, digamos, a resposta na práctica que se leva a cabo. Pero nós felicitámolos por recoñecer os éxitos da Xunta de Galicia. Felicitámolos por subirse ao carro dos drons, por subirse ao carro da aposta pola tecnoloxía e felicitámolos tamén por esta proposta que vostedes queren apuntar aquí e que non é máis que recoñecer que a Xunta de Galicia, o Sergas neste caso, a través tamén da Consellería de Industria, xa ten en funcionamento para un sector inicial e piloto e que despois se pode ir aplicando a outros sectores. Moitas gracias, señor García. Don Efrén. Ben, bo día a todas e todos. Bo día, señoras diputadas, señores diputados, señores da prensa. É curioso, señor García, vostede e o Partido Popular, non sei se o nerviosismo de unhas eleccións convocadas, pero vive como noso presidente no mundo de Yupi ou de Alicia, porque fixo unha descripción da sanidade pública que dista moito da realidade. Son os campeóns, decía que as millores do mundo, pero no que sí que son campeóns do mundo en recortes sanitarios. Dice, non se cerraronse paritorios, que a presión social fixo que tuveran que reabrir e fixo, non sei, eu creo que se pretenden venderlle ás lucenses esta realidade, pois non a van comprar porque saben que é mentira, saben como están as listas de espera na sanidade pública e saben un montón de cousas que fixeron
como os recortes de máis de 200 millóns na atención primaria. Polo tanto, esa primeira introducción que fixo, bueno, está moi ben, están en campaña, non? Pero, home, un pouco de realidade pois non viría mal. Nos despois imos votar a favor da proposta do Partido Socialista. O que sí que nos chama a atención é que na que, según vostedes, era a legislatura do rural, pois se fagan os programas pilotos con a xente que nos visita, que está moi ben, está moi ben apostar por o Camiño de Santiago, pero tamén hai xente que vive aquí e que aposta porque este país ten futuro, e quizás os que fan nas condicións máis duras e menos favorables son a xente que vive no rural. Entón, o mellor tería sentido tamén haber apostado nese programa piloto por o rural e non por o Camiño de Santiago, que, como decía o señor Rivera, non temos nada en contra desa medida, pero se son a legislatura do rural, o mellor tiña aí. E extrañanos tamén que se vayan a Ester, porque se son os campeóns do mundo da sanidade pública, home, pois isto debería ser un pouco máis para seguir subindo. Pero o que hai na realidade é que vostedes só van recortar. Incluso puxo exemplos que como o Hospital de Vigo, que é campeón do mundo no modelo de privatización da sanidade pública, e puxo como que eso non é privatizar. Claro, que vostedes mesmos se contradín. Polo tanto, claro, esa fotografía que fai vostede da sanidade pública, nós non a vemos aquí, este pleno non a viu en numerosas ocasións nesta legislatura, e moitos manifestantes, que supoñemos que todos son igual de vós, aunque para vostedes a veces non a ven así. Por eso están preocupados. Por eso lles preocupa vender aquí unha película que non é. A sanidade pública está en peligro. Como sigan vostedes, van seguir por a vía do recorte, e teñen isto que enfocan por o lado do Camiño de Santiago e o Xacobeo, e de rebote con a sanidade pública. Tampouco se confundan, non veñan aquí presumindo de que sanidade sí, pero é unha vez máis vender fumo. E o que decíamos, nós parecenos igual ou incluso un pouco máis razonable apostar por os que viven aquí e por os que viven non as condicións máis. Polo tanto, todo o que sexa apostar por o rural ten o noso apoio. Moitas gracias, don Efrén. No tiene ni cola. No tiene ni cola. No tiene ni cola.
A ver se podemos continuar, parece que vamos buscar outro ordenador, que está algo lle pasa. Señor Rivera, ten usted o segundo turno. Bueno, pois de maneira moi resumida, volvendo un pouco á moción e recuperando o fío, pois lóxicamente, claro que temos que falar da sanidade cando a proposta que nos traemos aquí, pois queremos ou pretendemos que vostedes apoian que se faga extensible o rural. A sanidade pública é un dos elementos motores e tractores que garanten a fixación de poboación no noso rural e, por lo tanto, pois eu creo que era oportuno traelo, non? E falar de isto. Do mesmo xeito que nós na pasada Xunta de Goberno anunciamos pois a posta en marcha dunha provincia cardioprotexida nun investimento inicial, un piloto dunha primeira fase de 60.000 euros para colocar 49 desfibriladores, pois o que lle estamos plantexando que ese mismo modelo, que ese mismo piloto que vostedes están a poñer riba da mesa, pois o fagan extensible rural. Creo que entra dentro dun razonamento perfectamente lóxico, perfectamente constructivo e perfectamente encaixable nunha das opcións, como vostede falaba e presumía, do polo de Rozas. Evidentemente, eu creo que cando se fala de Rozas é algo que tanto o señor conselleiro Paco Conde como vostedes obvian, e que tamén ten financiación do Ministerio de Innovación e do Ministerio de Ciencia e Innovación. Polo tanto, non é só unha cuestión única exclusiva da Xunta de Galicia. Parece que isto só move a Consellería de Industria, pero se non tuvera financiación do Goberno do Estado, evidentemente, cuestión que, ademais, que vostede non estivo ali, pero eu sí, que agradeceu enormemente o secretario o propio Feijóo, secretario de Estado que estaba ali presente, que seguirán apostando por eso, por esa financiación. Polo tanto, non é só cousa de un, aquí é cousa de varios. Creo que efectivamente estamos ante unha grandísima posibilidade de redirixir un pouco esa actuación, non só circunscribila ao Camiño de Santiago. Sei que a Xunta lle resulta moito máis fácil circunscribilo aí, pero tamén hai que pensar un pouco na nosa xente do rural, na xente que, ao millor, pois incorporando este tipo de iniciativas, pois se lle salva unha vida ou se lle pode contribuir a que non teña problemas, non? Vostede, cando falaba da sanidade pública, señor García, estaba referindo a que aquí, bueno, éramos uns alarmistas, basicamente. Non era a palabra exacta, pero sí que vostede falaba de un certo alarmismo, e aquí o que estábamos dicindo é que, bueno, o paritorio de Verín non se pechou de casualidade. Se por vostedes dependese, non houvese un certo activismo social, pois evidentemente pois ese paritorio pechaba. Entón, o que estamos reclamando é estender esos servicios sanitarios ao rural. Creemos que a través desta medida é posible facelo e, bueno, pois temos aí un polo de Rozas que, ademais, se desenvolve en Lugo, moitísimo mellor. Moitas gracias. Moitas gracias, señor García. Segundo turno. Sí, como vostedes defenderon un baño de realidade o que lles deron agora mesmo os traballadores de Alcoa, lles están dando. E deben ter en conta a situación real das cuestións antes de utilizar eses eslogans que sempre fan. Mire, baño de realidade fai o Sergas cando aposta, e a Xunta de Galicia cando aposta nesta provincia por a mellora dos centros de saúde e hospitais comarcais desta provincia. Mentras vostedes decían que se iban a pechar desde hai 10 anos, levan dicindo que se iban a pechar. Baño de realidade cando o Sergas aposta por un plan piloto, o plan Ariadna, para tratar os enfermos crónicos nos concellos máis pequenos e de máis difícil acceso para que teñan esa asistencia sanitaria nos propios domicilios. Baño de realidade é ter 30 médicos máis nesta provincia en determinados centros de saúde que coinciden EPACs, que coinciden precisamente con concellos dos máis pequenos e non tan pequenos desta provincia. Todo iso é o baño de realidade. Baño de realidade é dotar, como fixo a Xunta de Galicia, de desfibriladores as agrupacións de protección civil de toda a comunidade autónoma, aos centros de saúde e aos albergues públicos e a moitos centros, tal como recolle a legislación actual da Xunta de Galicia, non sanitarios estrictamente. Eses son os baños de realidade. O demais son eslóganes, eses son os daños da realidade que vostedes non queren recoñecer. Nós astémonos porque se hai un programa piloto para utilizar esta tecnoloxía, que o hai e o está a levar a cabo a Xunta de Galicia, é lóxico que antes de pedir xa a súa implantación en Galicia se vexan as consecuencias prácticas e as melloras que conlevan estes planes piloto. E, por último, co tema dos hospitais, vostedes que son os grandes defensores dos hospitais, que se atreven a decir que o Hospital Cunqueiro de Vigo non é público.
Vostedes que defenden a xestión pública directa, xa sabemos que hai detrás de vostedes cando gobernan. Probablemente, se vostedes gobernaran a Xunta de Galicia, que non a van a gobernar, se a gobernaran, o que farían é encargarlle a xestión do Hospital Cunqueiro a Traxa, que é o que saben facer. Moitas gracias, señor García. Don Efrén. Ben, señor García, voulle coller a palabra. Baño de realidade. Eran os milleiros e milleiros de cartéis que había de protestas dos usuarios e profesionais da sanidade pública que para que os usuarios non viran cal era a realidade, prohibiron. Ese era o baño de realidade. Prohibiron os cartéis dos profesionais, pero puxeron non as pantallas que pagamos todas e todos os galegos, puxeron propaganda institucional dicíndonos as bondades da sanidade pública. Pero a realidade era outra, a realidade era dos cartéis feitos a maus en impresoras por os... Ese era o baño de realidade que vostedes queren tapar, pero non lles vale con prohibir, non lles vale con vir aquí, porque para unhos que se ve, algúns manifestantes queren darlle altavoces, pero a outros ven que se ocupan de taparlles a boca, non? Ese era un baño de realidade moi grande, non? Pero, en cambio, os cartéis que poñen os profesionais ou os usuarios non, ora unhas pantalliñas ali con os eslóganes moi bonitos, que, ademais, con o grave que xa lles acaba de dicir a Xunta Electoral, que despois copian para a campaña electoral. Ese é o baño de realidade que di vostede. Ese sí que é un baño de realidade que vostedes quixeron tapar. Esa é a realidade da sanidade pública. Ou é que os profesionais son do Bloque Nacionalista Galego ou do Partido Socialista. Os profesionais que traballan ali denuncian día a día todos os recortes e nas condicións que traballan. E vostedes quixeron taparlles a boca. Pero, claro, non lles vale, porque tapan ali, pero non poden tapar as rúas. Presume dos desfibriladores. Onde están nos colexios públicos? Que máis debería haber un desfibrilador que en todos os colexios públicos? Póñanos, nalgúns xa os puxeron, pero non os poñen en todos. Claro, é que presumen non as cousas, pero despois, claro, ese é o baño de realidade. Ese é o baño de realidade. E despois o baño de realidade é que cando hai que apostar, non se aposta por o rural, apostan por outras cousas, sempre. É curioso. E ese é o baño de realidade que se están dando. E non se preocupen, porque tamén van levar outro año de realidade nas próximas eleccións, que ese vai ser máis duro, porque non se creen e non lles vai valer copiar eslóganes, prohibir carteles e esas cousas. Eses son os baños de realidade, señor García. Moitas gracias. Don Pablo, temos un turno de peche. De un minuto. Bueno, vaya mezcolanza, fixo aquí o señor García, que se Alcoa, con Traxa, e o que lle viña a falar é aquí da aplicación práctica de un posible uso dos drons dun piloto para mellorar a vida da xente no rural. Pero, como sempre, hoxe non hai que decir, non hai argumentos, pois é unha pena que se absteñan podendo votar a favor. A realidade é, venme como anelo dedo esta moción para concluir dicindo, esperen o 5 de abril para ver quen goberna ou deixa de gobernar, pero Feijóo leva pilotando como se fora unha nave non tripulada Galicia durante 11 anos. Creo que o que se trata de baixar a terra, de aterrizar, de dar solucións á xente do rural, porque isto implica directamente un detrimento importante da calidade na atención primaria, que só soportada por os escasos profesionais aos que vostedes lle cercenan continuamente dereitos, menos recursos económicos, casos como o paritorio de Verín, un pouco o resumo que se pode facer, a perda de servicios no ámbito rural. Por eso, unha mágoa que non apoien esta moción. Moitas gracias. Ben, rematado o debate, sometemos a votación. Votos a favor? 11. 11 votos a favor. Votos en contra? Non hai. Abstencións? 12 abstencións. Queda, por tanto, aprobada esta iniciativa. Paramos uns segundiños a ver se ahora vai.
Moi ben, pasamos ao seguinte punto da orde do día, que é o punto número 8, moción do Grupo Provincial Socialista sobre o plan da Ribeira Sacra. Para expoñer a iniciativa, ten a palabra a doña Pilar García Porto. Moitas gracias, señor presidente. Moi bons días a todos e a todas. Non é necesario recoller todos os motivos que converten a Ribeira Sacra nunha das zonas máis importantes de Galicia. O marco xeográfico, o medio ambiente, as paisaxes, a historia, os dous traxectos do Camiño de Santiago, o rico patrimonio arquitectónico, o xeito de traballar, especialmente a terra no eido da viticultura, confírenlle unha personalidade única. E por todo isto, aló no ano 2014, a Deputación de Lugo iniciou unha amplia labor de promoción e difusión deste territorio para que nun futuro acadase o recoñecemento de Patrimonio da Humanidade. A esta iniciativa se sumaban as administracións como a Xunta de Galicia e os concellos, colectivos sociais, culturais, veciñais, cada un no seu papel e traballando todos para un fin común. Por eso, os socialistas lucenses e moitas outras persoas recibimos con moita ledicia a decisión do Ministerio de Cultura que o día 5 de abril do ano 2019, nunha reunión do Consello de Patrimonio Histórico Nacional que se celebrou no Mosteiro de San Estevo de Ribas de Miño, decidiu elevar a UNESCO a candidatura da Ribeira Sacra a Patrimonio da Humanidade para o ano 2021. Desgraciadamente, a partir dese momento, ou incluso algo antes, a falta de transparencia da Xunta en torno a esta candidatura empezou a sementar dúbidas en torno ao estado dos traballos realizados. E para que vostedes coñezan a cuestión, farei un breve resume a modo de cronoloxía. En novembro de 2018, o presidente da Xunta anunciaba en Pantón un plan Ribeira Sacra, un plan que incluiría a coordinación de inversións e que se debería mostrar que a Xunta, Deputacións e Concellos teñen unha estrategia común sobre o territorio, así como accións de dinamización e promoción. Pouco ou nada máis se soubo ata xullo do 2019, cando o día 23 o Conselleiro de Cultura citou no Gaiás os alcaldes para, segundo dixeron fontes da Consellería, abordar os avances e a folla de ruta a seguir. Nesa reunión, como recolleu a prensa, non houbo novidades sobre o plan Ribeira Sacra. Só se anunciaron reunións coas deputacións de Lugo e Ourense, previstas para setembro do ano pasado. Reunións que, no caso da Deputación de Lugo, alo menos non chegou a celebrarse. Os únicos que se presentaron aquí foron uns representantes da Fundación Juana de Vega que viñan a decirnos que se podíamos enviar unhas fichas de accións realizadas e previstas e que, cando quixemos aclarar algúns termos sobre o sentido das inversións e o coñecemento das mesmas para poder traballar dende a provincia con propostas complementarias, amablemente nos aclararon que eles nada podían facer porque non eran políticos e non podían abordar esas cuestións. Dende logo, isto non responde aos cánones que debe ter unha reunión de traballo e coordinación de accións se unha das partes nin pode informar nin tomar decisións e só interpela a outra. Así, o efecto é que tal reunión non se produce. Vendo que ese era o resultado daquele encontro, cos que se autodenominaban técnicos e non políticos, pedimos un encontro coa Dirección Xeral de Patrimonio despois de que se nos informara que lle correspondía a coordinación. O encontro tardou 2 meses, foi o pasado mes de xaneiro. E, mentras tanto, o 10 de decembro do 2019, o presidente da Xunta presentou nos Peares o Plan Ribeira Sacra, Plan de Xestión da Paisaxe Cultural 2020-2023. Este plan incluía 34 millóns de euros en 4 anos para realizar accións de mellora que non se detallaron. Só se falou de liñas de acción dun xeito xenérico. A pesar de que a nota de prensa que presentaba a Xunta, recollida ademais polos medios de comunicación, empregaba o verbo presentar, os asistentes a esta reunión dos Peares non recibiron o texto do plan, nin a súa correspondente memoria económica. A día de hoxe, na web da Xunta de Galicia, non hai un acceso a ningún documento oficial que leve o nome de Plan Ribeira Sacra. Aquelo simplemente quedou nun brindis ao sol, sin medidas concretas e sin cartos. A falta de acceso a ese texto entra en contradicción cos anuncios previstos acerca das reunións e estrategias de coordinación entre administracións que facía a propia Xunta. E a día de hoxe, e despois da reunión mantida coa Dirección Xeral de Patrimonio, nesta Deputación descoñécese o texto e descoñécese con que criterios foi elaborado, se é que existe. No eido orzamentario non sabemos como se chega a esa cifra de 34 millóns. Quen e como vai a xestionar ou que accións concretas se contemplan. E, por certo,
Tampouco fomos convocados a ningunha sesión en ninguna comisión de elaboración ou seguimento tal e como anunciaba Feijóo. Eso sí, en Fitur enterámonos de que a Xunta presentara eses días no Ministerio a documentación para continuar co recoñecemento da Ribeira Sacra como Patrimonio da Humanidade. E por todo isto que lles acabo de decir, dende o Grupo Provincial Socialista, rexeitamos esta forma de traballar por parte do Partido Popular na Xunta de Galicia, con total falta de información, con absoluto secretismo no desenvolvemento do Plan Ribeira Sacra, utilizando únicamente con fins propagandísticos e electoralistas un proxecto ilusionante que pertence a todos os galegos e galegas. Un proxecto que no seu momento foi liderado polo conxunto da sociedade. E por iso, hoxe lles traemos esta moción, esta proposta de acordo, que recolle 2 puntos. Un, que a Xunta do PP cumpla coa palabra dada polo señor Feijóo e faga público o texto completo do documento Plan Ribeira Sacra, Plan de Xestión da Paisaxe Cultural 2020-2023, coa súa correspondente memoria económica. Un texto que a Xunta di ter presentado, pero que non se pode atopar en ningún lado, nin siquiera na propia web da Xunta. E tamén lles propoñemos que a Xunta de Galicia, do Partido Popular, convoque de xeito inmediato esa comisión de seguimento do devandito plan, tal e como anunciou Feijóo en decembro, e que teña capacidade esa comisión na toma de decisións e que este participada polos concellos da zona, así como as deputacións de Lugo e Ourense. Moitas gracias. Moitas gracias, señor Porto. Polo Grupo Policial Popular ten a palabra dona Lola Castro. Bos días, señor presidente, deputadas, deputados, medios de comunicación e público en xeral. Señora Pilar, vou empezar por un breve resumen dos comezos para conseguir que a Ribeira Sacra poidese optar a ser candidata a Patrimonio da Humanidade. Fai tanto que nin vostede nin eu estábamos nin imaxinábamos que algún día estaríamos nesta institución representando os veciños da provincia. No ano 90 fixos un estudio piloto para a xestión conxunta da Ribeira Sacra pola Dirección Xeral de Patrimonio Cultural. No ano 96, co señor Fraga como presidente da Xunta, deuse o primeiro paso para que a Ribeira Sacra poidese ser Patrimonio da Humanidade. Foi incluída na lista indicativa española do Patrimonio Cultural e Natural, o inventario de posibles bens candidatos a ser Patrimonio da Humanidade, requisito imprescindible e obligatorio. Na actualidade, España conta con 33 bens escritos, sendo de Galicia, ademais da Ribeira Sacra, as Illas Cíes e o Parque das Illas Atlánticas e Ferrol da Ilustración. Logo, as deputacións encargaron un traballo á Universidade, pero non reunía todos os requisitos que a UNESCO exixía, e a Xunta tomou as riendas a través da Dirección Xeral de Patrimonio Cultural. Naquel momento, contou cas dúas deputacións e os concellos a través do Consorcio de Patrimonio de Turismo da Ribeira Sacra. Fixo unha comisión de seguimento con 4 alcaldes, o presidente do Consorcio, Oficina Valedor do Pobo, representantes das deputacións de Ourense e Lugo e a Xunta de Galicia, que mediante a Dirección Xeral de Patrimonio Cultural púxose mans á elaboración do informe que a UNESCO pedía, exixindo determinadas pautas. A primeira delas era incluir a figura de paisaxe cultural, modificando a Lei de Patrimonio Cultural Galega. Incluíuse a Declaración de Ben de Interese Cultural, BIC, para todo o territorio da Ribeira Sacra, que despois de superar a exposición pública e se resolveran as alegacións, quedou aprobado co anuncio no DOGA en decembro do ano 2018. Na primavera do 2019, no Mosteiro de Santo Estevo, o Consello de Patrimonio Histórico Artístico de España acordou presentar candidatura no ano 21 para que a Ribeira Sacra poda ser Patrimonio da Humanidade. Foi un acordo unánime de todas as comunidades autónomas. O Ministerio de Cultura xa fixo entrega á UNESCO da candidatura. Agora toca agardar a que se confirmen cantas candidaturas se presentaron finalmente e a partir de aí, dese momento, comenzará o proceso de avaliación. En primeiro lugar en París e logo na propia Ribeira Sacra. Como poden ver, foi e está sendo un proceso longo e complexo, donde, sobre todo, se confía no valor universal excepcional da paisaxe cultural da Ribeira Sacra e, como non, da implicación das súas xentes. Por outro lado, a Xunta, a maiores, presenta o denominado Plan Ribeira Sacra, un plan para seguir a xestionar a paisaxe cultural do ano entre o ano 20 e 23.
sendo parte da estrategia da xestión da paisaxe cultural da Ribeira Sacra como ben de interese cultural, con 3 principios: coordinación dos investimentos e accións realizadas polas distintas áreas da Xunta, promoción e a conservación do territorio con estrategias e programas de actuación. O plan contempla 34 millóns de euros procedentes de 5 consellerías: Cultura e Turismo, Medio Ambiente, Infraestruturas e Mobilidade, Economía, Emprego e Industria e Medio Rural. Algúnas das accións xa se están iniciando, como os 3 millóns de euros para a sinalización do Camiño de Inverno e 1,5 para o seu mantemento, ou a recente declaración da totalidade da Ribeira Sacra como área de rehabilitación integral, ARI. Estes son algúns dos exemplos de ese plan que se irá desenrolando ao longo dos 3 anos. Claro, se vostedes non asistiron á presentación en decembro do ano 2019 nos Peares, pode ser que iso sexa o que os despiste e non entendan a implicación da Xunta, que o único que fixo foi os deberes. E que, dito sexa de paso, non consta que o Goberno da Diputación de Lugo sumara nada ao plan que, sendo impulsado pola Xunta, foi aberto a todo aquel que se quixera sumar. Por iso, imos presentar unha emenda ao segundo punto desta moción, xa que o primeiro, donde piden se faga público o texto do plan Ribeira Sacra, non vemos inconvinte para que así o faga a Xunta. Xa está a presentar unha a unha todas as accións que se pretenden levar a cabo. Pero o segundo punto propomos sustituílo na proposta formulada por vostedes mediante unha emenda verbal que xa fixemos entrega, de xeito que quedaría da seguinte forma: o Pleno de Deputación de Lugo insta ao Goberno da institución provincial a que se comprometa co Plan Ribeira Sacra, a que describa as actuacións que pretende impulsar e levar a cabo no marco do mesmo e a dotar partida orzamentaria específica cun mínimo de 10 millóns de euros para executar as ditas actuacións. A Xunta xa está a crear unha comisión interdepartamental onde se vai a informar de todo, de xeito que aquí o único que falta é o seu compromiso claro. Moitas gracias, señora Castro. Don Efrén. Vou ser breve, non teño moito que añadir a intervención da señora Portos e algunhas cousas que me sorprenden, señora Castro. Sorpréndeme que diga que xa o están facendo público por partes, están xogando, non sei se de maneira publicitaria ou que, pero o normal, cando se fai un plan e se lle dá tanto bombo, é que seña público. Creo que eso entra dentro da responsabilidade dunha institución de facer público o que quere facer, porque o resto que nos pide é que teñamos fe, e fe no goberno da Xunta, pois eu teñolle pouca. Entón, e despois tamén me sorprende a emenda de sustitución, que non me compete a mí se se acepta ou non, pero claro, vostedes que non financian as residencias para maiores, que ten que facer esta Diputación un esforzo económico moi grande para que os maiores desta provincia teñan un sitio digno onde estar, cando é unha competencia clara da Xunta de Galiza, veñen aquí pedindo que a Diputación lle subvencione os plans da Xunta de Galiza. Home, eu creo que debería ser ao revés. Asuman as súas competencias a Xunta de Galiza e non lle pidan á institución pequena que xa está facendo moitísimos esforzos económicos por tapar as eivas do decenio negro do señor Feijóo e vir aquí pedindo 10 millóns para un plan da Xunta que nin siquiera sabemos exactamente o que é, porque dinnos que xa o farán público, que non hai problema, pero fáganlo e despois veremos. Non, eso sí que me sorprendeu. Nós imos votar a favor desta iniciativa. Moitas gracias, don Efrén. Señora Porto, segundo turno. Ben, señora Castro, eu non sei se vostede recolleu a información das notas de prensa do señor Feijóo ou é que ya pasaron de Santiago e ao mellor ya pasan sesgada. Eu, para que se dé un baño de realidade, como decía antes o señor García, o seu compañeiro, primeiro voulle dicir que esta Diputación si tivo presencia na reunión de Peares. Asistiron técnicos desta casa porque nos iban a presentar un plan. Un plan, home, para ir a aplaudir a Feijóo eu creo que non era necesario asistir, pero para coñecer o plan, sí. A nosa sorpresa foi que o tal plan non existía. Pero a cousa non queda aí. A cousa é que, como lle dixen na primeira intervención, nos solicitamos unha reunión para interesarnos de verdade polo plan. E cando tivemos esa reunión na Dirección Xeral de Patrimonio, porque nos confirmaron que era a encargada
de levar a cabo a coordinación, pedimos copia e ali mesmo se recoñeceu que non existía o plan, que non había documento elaborado, que non había nada que darnos para entendernos, que só iba a ser a suma de varias accións de 5 consellerías, como vostede moi ben leu, que xa estaban previstas, pero que se iban a meter baixo paraguas dun título que se chamaba Plan Ribeira Sacra, con 34 millóns de euros que xa era o que tiñan no orzamento para 4 anos, máis ou menos. Eso foi así, non lle estou inventando nada, señora Castro. É triste. É triste que vendan fume desta maneira, que fagan anuncios deste xeito, con un carácter puramente electoralista. Tamén nos dixeron, despois de que o señor Feijóo dixera públicamente que iba a haber unha comisión participada, que tal comisión, bueno, que sí, que a podía haber, que sí, que se escoitaría os concellos e as diputacións, pero que en todo caso iba a haber unha comisión permanente que era que iba a tomar as decisións. É dicir, que iba a decir cales eran esas liñas de acción que se metían dentro dese paraguas chamado Plan Ribeira Sacra. E ese encontro que eu tuve non lle foi con técnicos, de verdad que foi con xente que sabía perfectamente do que falaba e con coñecemento de causa. Non teño motivos para mentir sobre este asunto nin sobre ningún outro, pero sí me parece interesante puntualizar as realidades. E cando se preguntou, ademais, cal era o papel desta institución, da Deputación, dende logo estaba moi lonxe desto que propón vostede aquí, cos 10 millóns de euros. Moi lonxe. Decíannos que, bueno, que o papel da Diputación era ben diferente do da Xunta, que nós tiñamos abondo con atender as carreteras e que xa facíamos bastante coas aportacións que lles dábamos aos concellos. Esa é a realidade, señora Castro. Para nós, aquel encontro, a verdade é que foi un tanto decepcionante, porque nos esperábamos moito máis dese plan Ribeira Sacra, porque creemos que, ademais, é necesario. E remato xa, no tocante a súa proposta, a súa emenda, pois non lla podemos aceptar, simplemente porque o plan Ribeira Sacra non existe, e con esa non existencia do plan Ribeira Sacra, como vai a pedirnos vostede que o apoyemos e que o fagamos, ademais, cunha parte tan importante de fondos da Deputación, que xa me gustaría que vostede dixera públicamente de onde tiña pensado sacalos. Moitas gracias. Moitas gracias, señora Porto. Señora Castro. Sigo recordando a non presencia de representantes do Goberno da Deputación de Lugo na presentación do plan nos Peares. É di triste por 34 millóns de euros en riba da mesa. Home, iso triste, eu non o vexo así. Quero recordar que a Deputación de Lugo non consta que sumara nada a ese plan de Ribeira Sacra, a pesar de que estuvo aberto a todo aquel que quixese sumar. Nesa presentación dese plan avanzáronse dúas cuestións de relevo. A primeira, o traballo coordinado das diferentes departamentos da Xunta de Galicia, que poden presentar o seu, se o teñen tamén, que non hai ningún problema. Aquí do que se trata é de sumar. E reforzo desta coordinación e colaboración entre departamentos contemplados na creación dunha comisión interdepartamental da Ribeira Sacra, tendo por obxecto programar, presentar e valorar as accións concretas e os seus resultados, así como contar coa colaboración dos axentes locais e outras administracións relevantes no territorio para un mellor alcance e eficacia das inversións. Iso presentouse nese plan. Esa constitución desa comisión interdepartamental xa superou o proceso de información pública, estando no proceso de revisión final para ser aprobada a través do decreto do Consello da Xunta. No momento que se constitúa esa comisión na que están representados os axentes locais, farase público o seu contido polo miúdo, dando coñecemento prioritario aos interesados. Por iso non acabamos de entender que pretenden con esta moción, porque aquí están representados todo o mundo. A implicación e o entusiasmo da xente do territorio é evidente. E a Xunta fixo os deberes, collendo as riendas para acadar un título que, en definitiva, é do territorio e de toda Galicia. Aquí non se trata de colgar medallas, senón de traballar, que é o que está facendo a Xunta. De iso non lle queda dúbidas a ninguén. Así que súmense que o plan é unha iniciativa necesaria, que reforza a iniciativa a candidatura da Ribeira Sacra para que sea Patrimonio Mundial da Humanidade coa UNESCO. Agora aporten o plan e non resten, que os malos rollos non poden traer, só poden traer negatividade á concesión de Patrimonio da Humanidade.
Non perdan a vista que o mérito e o éxito é do territorio e das súas xentes, os evaluadores, é o que máis valoran. E terán que seguir a sumarse moitos plans, porque isto é un proxecto de continuidade e conservación no tempo. Está claro que, como a UNESCO detecte enfrentamentos e non perciba un proxecto comprometido e de continuidade no tempo, corre peligro esa declaración. Así que súmense a eso, alégrense, e con esta declaración o Xeoparque Montañas do Caurel e a futura reserva da biosfera, a zona sur contará con 3 distincións da UNESCO, que é moi importante para o desenrolo da nosa provincia en general e desa zona en concreto. Moitas gracias, señora Castro. Don Efrén, renuncia. Doña Pilar, ten vostede un turno de peche. Pois, moi brevemente, voulle empezar polo final, señora Castro. O único que pretendemos é que a Xunta de Galicia faga público o plan, que se deixen de repetir esa letanía que acaba vostede de exhibir outra vez máis aquí, ou igual que na segunda intervención de accións previstas pero non concretas, e que se convoque de xeito inmediato esa comisión de seguimento e evaluación coa participación das diputacións e dos concellos. Así de claro, nada máis. En ese plan coñeceremos a existencia ou non de fondos para levalo a cabo. E voulle decir algo máis. Nós non nos sumamos. A Deputación de Lugo, con distintos presidentes e presidentas, leva tempo aí, desde que se empezou con todo isto, sin ningún tipo de complexo, ao igual que leva tempo apoiando, como vostede ben sabe, o Xeoparque, do que acaba de falar, Montañas do Caurel, como ben sabe, con 2 nominativas o ano pasado e con unha neste ano. Polo tanto, a nos leccións nese sentido non nos dé. O único que queremos é que a Xunta de Galicia sexa clara no tocante ao plan Ribeira Sacra para saber onde podemos apoiar ou onde podemos incidir e a maiores deso que nos convoquen á comisión. Moitas gracias. Gracias, doña Pilar. Unha aclaración solo, señora Castro, e digo con cariño. Un dos que foi a esa presentación do plan Ribeira Sacra en Peares foi o Concello de Monforte. Estaba confirmado e foi un concelleiro en representación do alcalde a esa presentación. Pódelle dicir que o Concello de Monforte non tiña silla. Curiosamente, o primeiro concello en población da provincia da Ribeira Sacra, o primeiro concello non tiña ubicación no acto, a pesar de que estaba confirmado. Fíxose vostede. Por lo tanto, ese tipo de cousas de que o seu non foi, outro non foi, e logo xa non lle falo nada da foto final, que tamén houve truco para a foto final. Isto tamén non houve. E, desde logo, vostede sabe como a min, que cando se presenta unha cousa, un plan, ese plan contén, se hai un plan, claro, contén actuacións, contén proxectos. Se hai, aparto do enunciado teórico dun plan, que iso non digo que non o teñan, se teñen algún proxecto concreto, dígame o título, por favor. Se teñen algún proxecto concreto, dígame o título. Inda que sexa chantrexa de queixa, da igual. Dígame o título de algún proxecto concreto dese plan. Agradezco-llo. Bueno, rematado o debate, sometemos a votación a iniciativa. Votos a favor. 12 votos a favor. Votos en contra? 12 votos. Hai un empate, por tanto, temos que repetir a votación, non? Sí. Votos a favor? 12. Votos en contra? 12. Queda, por tanto, aprobada por voto de calidade. Pasamos ao seguinte punto da orde do día, punto número 9, moción do Grupo Provincial Socialista para reclamar o fin dos recortes orzamentarios no Plan Marco de Melloras de Camiños Municipais. Para expoñer esta iniciativa ten a palabra don Xosé María Arias. Sí, bons días, señor presidente. Bueno, primeiro felicitalo eu polo temple que tivo antes. Recoñezo que aqueles que están detrás dunha pancarta cando convén, había gobernos hai poucos días e agora colócanse detrás da pancarta. Gustoume moito velos detrás dunha pancarta por primeira vez na historia, cando afecta o mundo rural, cando afecta a nosa industria, cando afecta a nosas comarcas.
Os que estivemos sempre, estamos sempre, e intentaremos dar a solución. Felicito por eso, polo súa templanza. Bueno, vamos dar paso ao tema dos recortes que fai a Xunta co mundo rural. Este é a legislatura do rural de Feijóo. Teño que felicitaro tamén pola Xunta de Goberno e a esta Diputación, porque nos últimos 6 meses que me toca estar aquí, máis ou menos o plan de recortes que a Xunta fai é o equivalente a subvencións excepcionales con concellos do Partido Popular en 6 meses desta Diputación. 3 millóns de euros van ter os concellos da provincia de Lugo para o ano 2021. Anuncio do señor Balseiro. Isto espero que sean obras continuas, porque discontinuas é imposible facelas con esta cuantía. Ao Concello de Castroverde toca 27.000 euros, menos mal, por poñer un exemplo, co recorte que están facendo, que a obra poderá ser continua, que non digan que sea discontinua, porque eu casi non dou feito enteira. Este é o recorte, este é o rural de Feijóo. Falamos, di o señor Balseiro, que anuncia que os concellos tamén, a parte deste anuncio, que non teñan cobertura de cobertura de telefonía, tamén están abertas unhas axudas. Os concellos terán que facer as infraestructuras eléctricas. Pero eu pregúntome, e digo ao señor Feijóo e ao señor Balseiro, unha cousa. Conocen Galicia, conocen a Galicia rural. Casi estamos na era dos drones, dos coches voladores, e danse conta que Galicia non ten cobertura. É como evolucionou o mundo rural. 30 e pico anos gobernando en Galicia e atrévense a sacar isto que non ten cobertura. A donde vamos? Non temos fibra, non temos cobertura, e este é o mundo rural de Feijóo, no que viven. Este é o mundo rural deste tipo de infraestructuras. Se non temos nin cobertura, eles mesmos o recoñecen. O Concello de Castroverde presenta 7 propostas de cobertura, pero se ao Partido Popular de Feijóo non lle interesa que o rural teña cobertura, ni siquiera a televisión, con quen funcione a telegaita, simplemente chega, porque sale máis co presentador. Pero o mundo rural esmorece, morre. Non hai un plan nin de camiños, nin nada para o medio rural, para acabar co minifundismo, para que o mundo rural teña saída, para que se poda ordenar o territorio. Levan 30 anos gobernando con maioría absoluta e Galicia morre co minifundismo. Donde sacar, dígollelo eu. E se o conselleiro de Medio Rural non está capacitado, porque non está para isto, eu dígolles que espero que perdan as próximas eleccións, pero se non, hasta lles axudo, voulles de asesor gratis para o medio rural. De verdade, non cobro nada, que eu son catedrático no agro e no mundo rural. Eso é así. Esta é unha desfachatez, o recorte que aparece aquí nos camiños. É de risa, é de película, isto é de película. É o equivalente, repito, vendo un plan único, vendo os convenios que se acaban cos concellos do Partido Popular e vendo como vamos a repartir 3 millóns de euros. Todos estes concellos, isto é irrisorio. É irrisorio. O mundo rural, o Partido Popular e a Feijóo non lle importa nada. Veño demostrando durante moitos anos. A carencia de infraestructuras, recoñecen o da telefonía, a sanidade e a educación, eso é o mismo. Non fai falta facer edificios novos. Se seguimos con esta política no mundo rural, en 10 anos a montaña luguesa desaparece. Van sobrar edificios, van sobrar colexios, paritorios, centros médicos. Pero eu creo que por inercia vostedes pretenden que o mundo rural caiga. Eu sinto, porque hai alcaldes, e enfrente a min do Partido Popular, que traballan polo mundo rural. Sí, e non son culpables, pero sí son culpables de dicirlle a quen goberna e quen leva 30 e tantos anos gobernando con maiorías absolutas, que é o seu partido, 11 o señor Feijóo, que deixa esmorecer e agotarse o mundo rural. O mundo rural é a Mariña luguesa tamén. O mundo rural, a provincia de Lugo, é todo o mundo rural. Hoxe vemos aquí os de Alcoa. Non há unha solución para os das Pontes. E para o mundo rural teñeno caladiño, porque o mundo rural morre. Nos últimos 10 anos perderonse 40.000 empregos no mundo rural. 40.000 empregos no mundo rural. E pasamos desapercibidos. Morremos a miñoca. Naide se preocupa de nós, do mundo rural. Non, son 40.000 empregos, directos e indirectos no mundo rural. Cada día pecha unha explotación agraria no mundo rural. Dentro de pouco non nos fan falta subvencións. Veñen vostedes con ideas como as aldeas modelo. Non xa somos un modelo de aldeas. Eso é outro chiringuito máis. Outro chiringuito máis que se inventa Feijóo en víspera dunhas eleccións.
O mundo rural é algo máis que eso. Hai que sacar diñeiro de incendios, porque acabando co minifundio, acaban os incendios. Axudas ao medio ambiente. A xente non pode ordenar o territorio, nin pode plantar, nin pode traballar na agricultura. Cada día pecha unha explotación e non por eso se aumenta a terra agraria, todo o contrario, disminuye. Todo é un bosque. Cómenos os incendios, e dentro de pouco esas aldeas modelos será outro chiringuito e outro gasto máis. Outro gasto máis. Non hai ideas no mundo rural. Presidente. Moitas gracias. Señor Arias, por o Grupo Popular, creo que ten a palabra o señor Balado. Sí, hola, bon día a todos e todas. Bueno, pois efectivamente, como o título da moción é sobre o Plan Marco, estamos de acordo con que o Plan Marco de Camiños Municipais reduciu neste ano con respecto fundamentalmente ao ano pasado, non só con respecto ao 16, porque realmente, máis que reducción desde o 16, o que houve foi axustes debidos a incumprimentos do ano anterior, pero sí que se reduciu con respecto ao ano anterior. E ustedes saben perfectamente cal é o motivo, o principal motivo, que ustedes, non ustedes, senón os seus compañeros socialistas de Madrid, incurriron en morosidade con Galicia. Ustedes saben perfectamente que lle adevedan a Galicia 370 millóns de euros que son de todos os galegos e galegas, e que de estar abonados cando tiñan que estar, pois evidentemente houberan solucionado moitos problemas en materia de sanidade, en materia de educación, en materia de infraestructuras. Se ese diñeiro estivera en Galicia cando tiña que estar, Castro Verde tería un plan marco como Deus manda, entende? Como que teríamos o resto dos concellos. Vostedes incurriron en morosidade e agora veñen ao pleno da Deputación de Lugo a simular que a Xunta recorta porque quere, sin máis, cando o verdadeiro motivo é que o Goberno do Estado non paga o que debe. Retén o diñeiro e iso aquí, na Terra Chá, e incluso en Castro Verde na montaña, chámaselle morosidade. Pero tamén sucede noutras comunidades autónomas. Iso non é un problema ou unha cuestión que suceda só con Galicia. Home, hasta o punto de que ustedes adevédanlle diñeiro ás súas propias autonomías, a Extremadura, Castela-A Mancha, que son comunidades autónomas gobernadas polos socialistas, pois xa podemos creer que en Galicia non nos vai chegar ese diñeiro. Entonces, isto xa non é nada novo. É dicir, non é nada novo porque os que agora gobernan en Madrid son os mesmos que no ano 2011 deixaron o país totalmente arruinado coa maior crise económica da historia da democracia. Deixaron a taxa de paro por encima do 25% e deixaron unha débeda pública polas nubes. Por iso non é sorpresa que incumplan coas autonomías. Non é sorpresa que aumente o déficit. E non é sorpresa que se incremente o paro, porque todas esas palabras, incumprimento coas autonomías, déficit e paro, son consustanciales ao socialismo. Non se lo pierdan. O socialismo, cando empeza con moita euforia e con moita gana, pero logo, ao final, acaba en disgusto, como vai acabar este goberno que xa está acabando, e non hai tanto tempo que empezou. Respecto ao suposto abandono do rural, hombre, sinto moito que vostede lle tocara defender esta moción. Vostede sabe que lle quero ben, que me levo ben con vostede, somos alcaldes de concellos limítrofes, temos incluso algún proxecto en común, pero eu creo que vostede vai ser vítima das súas propias palabras. Dice que se abandona o rural. Mire, lle vou contar a vostede. Xa só en materia fiscal, vostede e todos os alcaldes socialistas, e tamén o BNG, deberanlle dar as gracias a Feijóo. Só en materia fiscal, e non me vou centrar en ninguna outra materia. Sabe vostede por qué? Porque, mire, non me refiro á reforma fiscal que elaborou a Xunta de Galicia en decembro deste ano pasado, entrou en vigor o día 1 de xaneiro deste ano, que tamén é importante, porque eleva a reducción do imposto de sucesións hasta 1 millón de euros. Refírome á reforma fiscal que tivo lugar no ano 2015, a Lei de Medidas Fiscais e Tributarias da Xunta de Galicia de decembro do 15, que entrou en vigor o día 1 de xaneiro do ano 16. E, además, isto venlle moi ben a vostede, porque por primeira vez na historia de Galicia a transmisión de fincas rústicas no rural deixou de pagar impostos e deixou de tributar. É dicir, nunca se recorda que na historia de Galicia a compraventa ou a permuta de fincas rústicas quedara exenta de tributación. Usted é gandeiro, algunha finca rústica terá comprado. Sabe usted perfectamente que se pagaba o 7% de imposto de transmisións patrimoniais. Sabe usted perfectamente que dende o día 1 de xaneiro do ano 16 as fincas rústicas non tributan no rural. Eu non sei se cando gobernaron os seus
que usted xa era alcalde, que alcalde dos anos 99 lle fixeron algunha reforma fiscal deste tipo. Pero o máximo que recordo foi unha pequena reforma fiscal que fixo o presidente Touriño, que sí, reduciu a cota tributaria a algunhas explotacións agrícolas, había que xustificar que era explotación prioritaria, había que xustificar unha serie de requisitos, pero insisto, isto é para todos, para calquera particular, persona física, quen sexa, que adquira unha finca rústica, desde o día 1 de xaneiro do 16, non tributa no rural. Hombre, ustedes atribúyense a condición de socialistas e de progresistas. Eu non sei onde está o progreso, porque cando ustedes gobernan non fan ni levan a cabo reformas fiscais deste tipo. E, ademais, dice vostede, Feijóo ten abandonado o rural porque, efectivamente, que monta chiringuitos. Hombre, mire usted, eu vou dicir con máximo respeto. É alcalde ustedes do ano 99. Non foi capaz de xestionar un punto de atención á infancia, nin siquiera unha escola infantil no seu concello. Ven o goberno da Xunta de Feijóo, montelle 2 casas niños no seu concello. E colle usted a pancarta e encima ainda se erixe en portavoz aquel día na manifestación. Pero a maior abundamento, como se dice no mundo do dereito, ainda ven usted aquí defender a moción a este pleno. Hombre, eu se son alcalde, levo 20 anos gobernando, non son capaz de xestionar un punto de atención á infancia, unha escola infantil. E ven o adversario político e me monta 2 casas niño totalmente gratuitas, con atención a nenos de 0 a 3 anos, eu non só non collo a pancarta, eu non vou á manifestación, nin siquiera me erixo como portavoz, pero desde logo, o que se lle asegura que se no pleno da Diputación me mandan defender a moción, tirolles cos papeles, pero a moción non a defendo. E quero lle dicir isto, igualmente deberán estar agradecidos outros concellos tamén do PSOE, é dicir, os concellos de Ribas de Sil, os concellos de Samos, e incluso outro concello máis, o concello de Cervantes tamén. Ten que rematar. Xa remato? Pois deixo para a seguinte. Moitas gracias. Moitas gracias. Don Efrén, ten a palabra. Ben, señor Balado, deixoume usted sorprendido por varios motivos. Porque pouco falou da moción, eso entendo por qué, porque xustificar os recortes, que aparte fala agora da débeda do Estado, na que estamos de acordo. Despois non vou anticipar outros debates, pero estamos de acordo, polo menos en parte, seguramente non en todos os culpables, pero non se podemos estar... Pero non lles pode valer para todo. Se facemos un repaso da prensa con todo o que iban facer con 300 millóns de euros, non sei, farían milagro da multiplicación do diñeiro, porque agora valelles para todo. Calquer recorte que fan, é que nos deben carto. Home, sean serios, porque aparte esta política de recortes venden de que antes co Estado ha de dar a ningún diñeiro a Galiza. Entón, xustifiquen por qué. E vostedes, que é alcalde, ten que saber que é unha das cargas máis importantes que ten calquer concello do rural é manter a súa rede viaria. E cada vez é máis difícil, porque cada vez evoluciona a sociedade e cada vez pasan maquinaria con máis peso. Agora, en vez de recoller o leite con 3 eixes, pois son trailers, e as carreteras que había municipais pois non estaban feitos para sufrir esa carga e cada vez están peor. Entón, vostede sabe que son as axudas que máis necesitan calquera concello, o seu e calquera dos concellos do rural. Polo tanto, claro, falounos deso, pero non nos justificou por que recortan. Que me quere dicir? Que recortan por esos 300 millóns de euros. En canto chegan, van facer un novo plan. Teño esas preguntas, porque e se trouxéramos outra cousa, volverían sacar os 300 millóns de euros. Aposten por o rural de verdad, e dígolles onde poden recortar. Por exemplo, esos carteles que poñían Ruralízate por todo o país, pódenme dicir canto costaron? Pois daban para uns cuantos kilómetros de pistas en todos os concellos de Galiza. Entón, claro, para aí non recortaron os 300, non dixeron, vamos sacar a publicidade institucional porque nos deben 300 millóns de euros. Non, vamos recortar en pistas, porque eso tampouco ten moita importancia. Claro, entren no debate, expliquen por qué, expliquen se apostan ou non por o rural, pero non vayan sempre ao fácil. Podemos estar de acordo en reclamar ese diñeiro e máis cousas ao Estado. Saben vostedes por aí que o meu partido neso foron os primeiros en poñer o foco de atención neso. Pero claro, ciñanse a isto, explique por que esos recortes, pero non só os deste ano, porque ven de atrás. E nós non entendemos por qué. A legislatura do rural tradúcese en a legislatura dos recortes. E claro, outra cousa que me sorprendeu, fala de temas fiscais. Home, a lei Montoro o que fixo foi que
as explotacións agrarias e gandeiras que nunca tributaran o IBI pasaron a tributalo. E iso ten marca Partido Popular, ou non? De feito, ten marca que hasta incluso ten un nombre moi chulo que é Lei Montoro. E o que fixo foi cargar contra o débil. Como había crise, pois vamos ir por os gandeiros e os agricultores que, total, como eran uns privilexiados e non estaban pagando IBI, pois vamos a facer pagar. Esas son as ventaxas fiscais para o rural do Partido Popular. Claro, é que deixoume moi sorprendido, señor Balado. Eu espero que na segunda intervención nos explique o porqué de verdade estes recortes, porque a mí non me quedaron claros. Moitas gracias, don Efrén. O segundo turno ten a palabra o señor Arias. Bueno, eu sinto, señor Balado, que lle afectara tanto que defendeu esta moción. Eu non me metín ca súa gestión no Concello, eu no meu fixen o que poiden. Pero non por eso lle toma mal, que somos amigos, e como alcaldes defendemos moitas veces as cousas á nosa maneira. Pero, mire, eu voulle dicir que, desviándose xa totalmente da moción, porque a verdade é que doi, que con 3 millóns de euros non podemos facer nada. Isto é un recorte en toda regla, é un recorte máis do rural de Feijóo, sin precedentes. Impostos cero no rural dos que presume Feijóo. Mire, un veciño de Castroverde ou de Castro nunha traída pública paga 15 euros ao Concello, dalle o mantenimiento, o cloro, falle todo, e de paso recaudalle e sírvelle para recaudadora a Xunta de Galicia de outros 20 euros de canon fixo a cota variable. No que dice vostede do imposto de transmisións é toda unha trampa, que as valoracións que fixo Feijóo e Rajoy daquelas palleiras, daquelas inversións, daquelas naves que hoxe quedan baleiras polo abandono agrario, de todo eso que se paga e do valor do patrimonio do calculado, está a xente asfixiada máis cada día aínda no rural. Impostos cero, unha mentira. Isto é outra chapuza máis. Hai que reconocer que Galicia hai 11 anos, e se queremos ir atrás, aquí no medio rural vivía xente. No noso Concello dábanse 50 persoas de alta na actividade agraria, hoxe danse 3. Cada día pecha unha explotación agraria. É a sangría demográfica e a sangría do rural galego. Dun presidente e dun partido que despois de tantos anos nin ten un proxecto de futuro no rural. Sírvase ver isto, estes 3 millóns de euros para as infraestructuras que ten a provincia de Lugo. Algo deberíamos de facer entre todos, e deberánlle dicir ao presidente da Xunta que eu espero que depois do 5 non o sea e lle demos outros a solución a un rural galego, porque en 4 anos damos a volta a isto, se chegamos a gobernar. Eu espero que non lles toque a vostedes, porque a vostedes como alcaldes non teño nada que decir. O mundo rural e os concellos é un mundo. Pero, desde logo, son ustedes os que deben de facer unha chamada de atención desto, ao señor Balseiro e ao señor Feijóo. Isto non se aguanta máis. Isto non é facer nada polo rural. Isto é chegar a destruir o pouco que queda, sin infraestructuras, sin camiños e sin un plan de choque para o abandono do mundo rural. Non teñen nada. Invéntanse as aldeas modelo, agora queren poñer de golpe 320.000 fincas de descoñecidos. Isto debe ser unha genialidade máis dese conselleiro, que desde logo non sei onde o atoparan tamén. Moitas gracias, señor Arias. Señor Balado, segundo turno. Sí. Bueno, vexo que non me quere entender. Vexo que ainda non está o día do que eu lle acabo de decir é de que efectivamente a política de impostos cero significa que non se paga, e volvo a decir o que lle dixen antes, efectivamente, a ver se os seus, cando gobernaron, ou cando gobernan agora en Madrid, lle rebaixan os impostos como lle rebaixou o señor Feijóo. Eu comprendo que a usted non lle interese falar de certos temas. Pode yo dicir ao seu colega de Pol que a Xunta de Feijóo no ano 2012 inicioulle a concentración de San Estevo de Pol e xa lle acabou ano pasado. €500.000 lle deu. Claro, ese non foi a manifestación nin colleu pancarta. Normal, porque é coherente. É coherente. E respecto ao que dice o do BNG, o señor Efrén Castro, hombre, dice que pouco falei da moción. Tampouco falou nada o alcalde Castro Verde. É dicir, do plan Marco pasou ao tema do abandono do rural. Pero isto non é nada novo, para os socialistas, porque ustedes teñen que saber que isto foi consensuado coa FEGAN. Non fará falta que eu veña aquí a este pleno dicirlles que a FEGAN que está presidida por un alcalde socialista. Supoño que non fará falta que lle diga iso. Dice vostede que foi unha atrapallada o dos impostos cero no rural. Eu creo que unha atrapallada non foi, porque se tú compras unha finca rústica nas comunidades gobernadas por socialistas se tributa entre o 7 e o 10% sobre o valor da finca e en Galicia non tributas nada, hombre, eu podo non ser
pois igual co adversario político, pero cando menos teño que recoñecer que algo se fixo ben. Eu coñezo comunidades autónomas próximas a Galicia na que tributas polo imposto de sucesións en línea recta ascendente ou descendente, se che falece teu pai ou tua nai ou teu avó ou tua avoa. En Galicia non se tributa porque a reducción é hasta 1 millón de euros. Hombre, eu entendo que iso algo significará. Dice vostede, é que se tributa polas construccións do rural. Vai usted á lei do catastro inmobiliario e xa verá como é unha obriga que calquera construcción urbana de máis de 15 metros cadrados ten a obriga de tributar. Ten que tributar, só faltaría. O que pasa é que eu creo que usted, por abandono do rural, entende, os alcaldes non facemos nada e ben Feijóo co cheque a fin de mes, pagarlle a xente do rural para que viva no rural. Claro, é moi fácil ter o discurso, pero a ver se logo o día 5 de abril se ganan ustedes as eleccións a ver que fan, que milagros fan. Mire, o último que recordo que fixo o bipartito en Castro de Rei cando gobernou do ano 5 ao ano 9, que eu nin era alcalde, nin estaba metido en política, foi paralizar todos os procesos de concentracións parcelarias que houbo en Castro de Rei. Houbo que esperar a que volvera a gobernar o Partido Popular para seguir impulsándoas e acabándoas. E gracias a iso, hoxe Castro de Rei é o cuarto concello de Galicia en produción de leite. Gracias a iso, non gracias ás políticas do Partido Socialista, non, gracias ás políticas do Partido Popular. Así que o que lle quero dicir é que se efectivamente usted ten un pouco de conciencia, hombre, cando menos decir que se abandona o rural, pois a mí non parece correcto. E dicíalle antes, ao remate do primeiro turno, que lle digan aos alcaldes de Ribas de Sil, de Navia, de Samos, que tamén lles monta unhas casas niño nos seus concellos. Son 4 as que se van a abrir neste ano 20 na Xunta. 3 en concellos do PSOE e 1 en concellos do PP, que é de Baleira. Usted sabe perfectamente. Agora, claro, para a semana que ven virán con outra pancarta dicindo Feijóo discrimina os concellos do PSOE. Claro, son 3 do PSOE e 1 do Partido Popular. Síntese discriminados. Pois miren ustedes, eu creo que ustedes o que teñen que facer é reflexionar e saber efectivamente que é o que pasa no rural, pero non atribuirlle a culpa en términos electorales a quen non a ten. Moitas gracias. Don Efrén. Ben, sinto, señor Balado, que non aproveitara o segundo turno para explicar o recorte. Esperábame isto, por certo. Pero, bueno, as cifras aí están, e xa lle digo que non ven da hora. É un recorte dunha partida xa recortada, do 50%, agora o 25%. Se llegan así, quedarémonos en nada. E non vou entrar no debate fiscal, si son impostos cero ou non impostos cero. O que sí, faltalle esa segunda parte do seu eslogan de impostos ceros no rural, que é impostos cero a cambio de servizos cero. Entón, claro, se van recortar os impostos para non facer nada no rural e deixalo amolecer, pois cobren os impostos e den servizos, xa verán como o rural revivía de outra maneira. Claro, e dime que teñen que pagar por unha lei, pero as leyes non son leis divinas, non? Polo menos as que rixen Galiza e o Estado español. As leis fanse no Parlamento, onde vostedes tuveron maioría moito tempo. E se fan unha lei para obligar a cotizar esas construccións, pois están impoñéndolles unha carga que antes non o tiñan. Ou temos que facernos aquí os tontos. Non, é que é unha lei, home. E as leis, quen as dictaron e quen as aprobaron? Pois entón, volvo a dicir, non explican por que recortan o plan así, porque non ten explicación. É un recortazo, igual que un recortazo na sanidade pública e no ensino público, e claro, eso ten mala explicación. Entón, temos que virnos ao debate a outras cousas. Pedinlle neste segundo turno que o explicara, non foi quen ou non quixo, nos vamos a apoiar isto e volvemos a dicir, legislatura do rural será a legislatura de deixar morrer o rural, porque do resto pouco lle brillou o pelo a estes 10 anos negros do señor Feijóo. Moi ben, moitas gracias, don Efrén. E agora, para rematar o debate, o turno de peche dun minuto, ten a palabra o señor Arias. Decir que, bueno, as intervencións do Partido Popular nada se falou daqui dos recortes, do que atinxe o plan, simplemente decir que os 200 millóns de euros que é o que lle dá a culpa, como sempre, ou sea, volvemos a dar a volta a todo, que isto ven do señor Montoro, terá no que arreglar e terá no que arreglar, pero o Partido Popular colócase sempre tras da pancarta xusto no momento de acabar. Todo está mal porque acaba de salir Montoro, isto é o problema. Ven a ser o mismo, máis do mismo. É das casas niño, dos recortes realmente, non falou nada. Eu
Non o entendo. O rural sigue sin importarlle a Feijóo e a política de Feijóo. Non teño nada contra vostede, nin co rural, do que defende vostede. A min eso non me preocupa, nin que nun concello haxa unha casa niño porque a pida un ou que a pida outro. O rural é máis amplio, é máis grande. O abandono da xente do rural por falta de infraestructuras, polo minifundio, por todo. E despois de tantos anos, o rural ten que esmorecer e ten que morrer. Van sobrar edificios e van sobrar casas niño que vai haber falta de pequenos. Así podrán pechar paritorios e servicios públicos, e centros de saúde e o resto. Os ratios dos médicos son os que son. Gracias. Nada máis. Moitas gracias, señor Xosé María Arias. Ben, antes de votar, se me permite, señor Balado, unha pequena broma. Dicirlle que Castro de Rei ten a maior produción de leite gracias aos gandeiros, gracias aos gandeiros, que son os que producen a leite. E a broma está en que usted recordará que o señor presidente da Xunta visitou Sarria nunha ocasión, unha explotación, e o home a estas alturas non sabía porque os nombres das vacas tiñan nombre de muller. Entón, a veces, cando chegan estas situacións, señor Balado, bueno, pues sometemos a votación a iniciativa. Votos a favor? 12 votos a favor. Votos en contra? 12. Repetimos a votación. Votos a favor da iniciativa? 12. Votos en contra? 12. Queda, por lo tanto, por voto de calidad aprobada esta iniciativa. Pasamos ao punto número 10, que é unha moción do BNG en apoio ás universidades públicas e ao ensino público. Para explicar a iniciativa ten a palabra don Efrén. Grazas, señor presidente. Ben, pois falábamos antes de privatización ou non privatización e dámonos aquí outra vez con esa deriva privatizadora do Partido Popular. A parte de regalarlle a Caixa de Galiza o señor Escotec, ou agora, non sabemos moi ben por qué, entranlle no xogo deste proxecto que ven a dinamitar o ensino público de carácter universitario neste país. Teñen o gran mérito de haber posto de acordo os tres rectores que moitas veces entran en liortas por defender as súas universidades, en cambio aquí foron capaces de poñelos de acordo. E puxeron de acordo porque o que están avanzando é en que morra o ensino universitario galego. Danlle para adiante un proxecto que incumple a lei, porque os mesmos rectores o din, que entra en conflito con o que di a lei, que non pode haber iniciativas privadas que xa que compitan con as iniciativas públicas, e gran parte do proxecto desta Universidade da Banca compite con universidades que xa existen, e a outra parte pequena que hai de novidade perfectamente se pode afrontar con as facultades existentes e as carreiras existentes, pero non é máis que a carreira de desmantelamento que levan, pois levan recortados en 10 anos, mire, se tú despois falan do que nos debe o Estado, pero vostedes levan recortados en 10 anos no ensino universitario 438 millóns de euros. 438 millóns de euros en 10 anos. Esa é a súa aposta por ensino público e ensino universitario. Que queren que lle diga? Nos estamos en contra, está gran parte da sociedade galega en contra, e, como lles digo, teñen o mérito de haber posto de acordo os reitores das tres universidades galegas. E é porque ven morrer o ensino público. Vostedes están en contra do ensino público, pero se é así, díganno claramente. Non veñan aquí de defensores, son defensores de todo o público, pero despois as cifras din o que din. En 10 anos recortaron 438 millóns de euros da universidade pública. Repito, porque é unha cifra que asusta, non? Dita así, en 10 anos, e agora o que fan é, para mellorar a universidade pública, darlle pa diante a un proxecto que o que fai é poñer un clavo máis na tumba da universidade pública galega. Pois nós temos que estar en contra. Xa levamos iniciativas no Parlamento galego e vamos a seguir levando ali onde sea, e dando voz a esos reitores que lles dixeron claramente que por aí non era unha boa solución. Pois, a ver como explican os recortes e como explican promocionar unha universidade privada que incumple o que se acordou nunha lei. Antes falaban das leyes, só lles valen para o que
incumple porque entra en conflito con as titulacións actuais que hai nas universidades públicas. Por lo tanto, para nós é completamente irrenunciable a defensa do ensino público en todos os seus níveis e, evidentemente, a defensa do ensino público universitario. Grazas. Moitas gracias, don Efrén. O Grupo Popular, quen vai levar esta iniciativa? Señor Bamonde, ten vostede a palabra. Moitas grazas, señor presidente. Moi bo día, señoras e señores diputados. Bueno, xa que o presidente lle gusta hoxe ir facendo apostillas, permítame a min, con carácter previo, facerlle outra, señor presidente. Recórdolle aquilo que decía o gran Alfredo Di Stéfano cando se refería aos vos porteiros. Decía que o que tiñan que facer era parar as pelotas que iban pola portería e as que iban fora deixalas pasar. Señor presidente, aquí ten vostede unha oportunidade formidable hoxe para mostrar o seu compromiso co importante neste momento en Galicia, na provincia de Lugo, que é o de Alcoa. Eu espero que non o deixe pasar en lugar de entretenerse na presentación de iniciativas etéreas como esta que nos trae o señor Castro da man do Bloque Nacionalista Galego. Unha iniciativa, dito con todo o respeto do mundo, señor Castro, difícil de entender. Difícil de entender porque, mire vostede unha cousa, eu creo que hai acontecementos que na conciencia colectiva están gravados como asociados a unha boa noticia, o nacemento dun neno, a apertura dunha escola, a creación dun hospital, a creación dunha universidade, sempre se considera unha boa noticia. En cambio, a vostede parece que lle levanta escarpias a vostede ou ao Bloque Nacionalista Galego. Por que lle preocupa esa cuestión? Por que trae a colación a defensa da universidade pública se naide está atacando aquí a universidade pública? Quen ataca a universidade pública, señor Castro? Dígamo vostede. O que ocorre é que a moción que nos presenta non pasa de ser un simple trampantoxo, sabe? Esa figura pictórica de distorsionar a realidade, de distorsionar a visión, difuminándoa no entorno, na perspectiva e outros elementos ópticos. Vostede o que quere traer aquí é aproveitar o momento presente electoral para poñer en riba da mesa pois esas teimas que ten sempre o Bloque Nacionalista. Por certo, señora Pontón, se lle escoita, irá pensando que xa é hora de ir cambiando algún rol ou algún chip desos. Pretender o progreso e a modernidade defendendo sempre o mismo sona como aquelo de cambiar os collares e deixar exactamente os mesmos casos. Vostede que é o que trae a colación? Quere transmitir á opinión pública a idea descabellada de que a Xunta de Galicia quere privatizar a universidade pública, traer a colación a historia dos recortes que lle gusta falar tanto e tan reiteradamente, pero, señor Castro, eso xa non cola, xa estamos vacinados en relación con esa cuestión. E mire unha cousa, en este caso, quen promove a universidade non é a Xunta de Galicia, quen o promove é unha entidade privada, ademais, unha entidade privada, en principio, sin ánimo de lucro. Pero repare, señor Castro, nunha cousa, no padroado de esa entidade están representadas todas as forzas políticas con representación parlamentaria, entre esos os seus colegas do Partido Socialista, tamén as forzas de En Marea, porque se dirixe a nós. Ese padroado aprobou o proxecto de universidade. Por que non lle pregunta logo aos seus compañeiros socialistas? Por que non lles pregunta aos atlatres das mareas por que ese voto favorable? Son eles tamén enemigos da universidade pública ou é que vostede distingue según lle convén quenes son amigos e quenes son enemigos? Señor Castro, non teña tanto medo polos trámites legales. A aprobación da universidade non se fai por xeración espontánea, ten que seguir un trámite extraordinariamente riguroso, cumprir a normativa estatal, a normativa autonómica, ten que ser aprobada por unha lei do Parlamento de Galicia. Ali ten vostede a oportunidade de plantexar todas esas reservas que ten en tanto aos fines, en canto á súa eficacia. Por certo, recordarlle que en canto ás titulacións, unha das obrigas que ten que cumprir é que sexan complementarias e non sustitutivas
institutorias das actualmente existentes. Ten vostede garantías para facer frente a esa circunstancia? E, señor Castro, por Dios, non siga vostede traendo o debate rancio do ensino público e do ensino privado. Xa sabemos perfectamente que vostedes defenden o sistema de universidade única, o sistema do Estado educador como elemento referencial do concepto de nación. Fai ben en defendelo, eu do respeto, pero nosotros defendemos outro modelo, o criterio pluralista de liberdade que consagra o artigo 27 da Constitución española. Artigo 27, señor Castro, que precisamente o que permite a creación de centros de carácter propio ao marxen da escola pública. Pero por que ten vostede medo, señor Castro, a creación dunha universidade? Por que a creación dunha universidade privada supón un ataque á universidade pública? Nosotros non atacamos a universidade pública, todo o contrario. Somos conscientes de que é absolutamente imprescindible e necesaria como obriga do Estado para garantir o dereito de toda a cidadanía a unha educación plena e a unha educación de máximo nivel. Pero o demostramos constantemente. Mire vostede, por sistema universitario, as tasas máis baratas de toda a nación española, un financiamento estable, mire vostede para a FP, mire vostede para os demais ratios como os de PISA e outros que conforman o sistema educativo, e verá que razoablemente se están facendo as cousas ben. Pero se a oferta pública funciona, que medo lle dá a vostede que se complemente con outra actividade como é, en este caso, unha universidade privada que ven a cumplir algo absolutamente fundamental na institución universitaria, que é asegurar os principios de liberdade e o principio de pluralidade. Son esenciales a propia institución universitaria. Eso só se aseguran, señor Castro, dende a diversidade de oferta para que pode existir tamén a posibilidade de elección. E se o que lle preocupa é constatar a defensa da universidade pública, estamos dispostos a facelo. Eu propoño unha emenda que é moi simple. Incorpore vostede o seu texto, simplemente para defender unha referencia brevísima que diga que esta corporación respeta o proxecto da banca de creación dunha universidade privada e reitera o seu compromiso coa defensa da universidade pública e o ensino público. Gracias, señor Bomonde. Bueno, para polo Grupo Provincial Socialista ten a palabra doña Ana Velleira. Moi ben, moitas grazas, señor presidente. Moi bons días a todas e a todos. Bueno, a pregunta é non se defende a universidade privada, senón que é necesaria unha universidade privada en Galicia, cando a universidade galega, o sistema universitario, di que é capaz de albergar toda a demanda educativa que hai en Galicia e, ademais, cubrir esa necesidade de cursos e sin recortes. Dice o Partido Popular, o señor Bamonde, que defenden a pública e a privada. Pois nós, o Partido Socialista, defendemos sempre a educación pública universal e de calidade. Xa o fixemos nos anteriores plenos da Diputación, pero tamén defendemos a igualdade de oportunidades, que eu creo que é o que se esquece de comentar o Partido Popular. A igualdade de oportunidades no acceso á formación, en particular á formación superior e á formación universitaria. O sistema universitario galego ten máis que demostrada que é unha fonte de coñecementos e que, ademais, se foi adaptando non solamente ás necesidades que a sociedade demandou a nivel educativo, sino tamén a todos os recortes, que tamén lle recordo, que eu agora estaba valorando as proposicións e as mocións que se levan neste pleno e resulta que 4 de 6 falan dos recortes, e que aquí non entendo. O Partido Popular pois entenderá ou definirá de outra maneira o que significa recorte. Significa que a educación universitaria, según datos do Ministerio, van máis de 1.000 millóns de euros recortado e está facendo fronte a conseguir unha educación de calidade, como ten máis que demostrado o sistema galego, que somos pioneiros e referentes a nivel non só nacional, sino tamén a nivel internacional. É pioneira esta Universidade Galega en investigación, onde o 70% dos traballos de investigación que se levan a cabo en Galicia fainos a universidade pública, cando vostedes defenden esa universidade privada que non
non é nin o 3,5% de inversión en investigación. Logo, para que vai a servir? Para crear grupos ou grupúsculos de persoas que poidan acceder a esa universidade privada. E, como decía, un esforzo que está facendo a Universidade Galega, que é combatir esos recortes, porque, para mostra un botón, en Europa, Alemanha, por exemplo, invirte en I+D un 2,5%, Corea do Sul un 4,5%, e o interés que ten Feijóo pola universidade pública en investimento, en investigación, non chega nin ao 1%. Polo tanto, eu creo que é necesaria esta universidade pública e non é necesaria a universidade privada que se pretende con esta entidade. Tamén o Partido Popular, o señor Feijóo, fai caso omiso ás peticións da comunidade educativa, das reitorías, dos sindicatos, da plataforma educativa. Mira, eu pensolle que lle é un pouco kamikaze este señor Feijóo, que pensa todo o mundo lle estamos dicindo unhas cousas e el pensa que somos os máis os que vamos a contracorriente. Eu creo que non lo temos que facer mirar. E despois a excusa da crise. Sempre botan a culpa á crise, é unha estrategia para recortar a crise. Mire, as crises son cíclicas, vostedes seguramente hai expertos en economía, son cíclicas, pero non todo se trata de recortar. E ademais, que tamén decía vostede no seu discurso, é o tema do medo, que non se combate ou que non se compite coa universidade privada. Pois que tamén o dixeron as reitorías, os rectores de Galicia, que non lle teñen medo á universidade privada. Están dicindo que non é necesaria unha universidade privada porque son capaces de levar a cabo este sistema universitario cos seus recursos, sempre e cando se manteña a inversión e non se pretenda derivar esa inversión nunha universidade que non fai falta. Polo tanto, estamos acostumados a estas palabras do PP, e como lle decía, non vamos facer de kamikazes, que para eso xa chegan vostedes o Partido Popular e o señor Feijóo, sino que vamos seguir loitando por unha educación pública, por unha universidade pública, e que para que a Xunta cumpla coa lei, e que hai unha lei que establece que temos que ter unhos ratios de efectivos na universidade, unhas horas de docencia e, por suposto, inversión en investigación. Queremos unha universidade pública non como negocio, sino para garantizar que as persoas, todos en igualdade e todas en igualdade de condicións, podemos acceder a unha educación pública para conseguir o desarrollo e a función socializadora e de desenvolvemento económico que a universidade tamén proporciona. A universidade pública por encima de todo. Moitas gracias, señora Velleira. Ten agora o segundo turno don Efrén. Ben, é curioso, señor Bamonde, fala das teimas do BNG, pero claro, decía a miña compañeira, a señora Velleira, e os reitores tamén son do BNG, ou tamén teñen unha teima, ou tamén teñen medo, están en contra. Que pasa con eso? Eso tamén é, claro, é que viñan despois cos baños de realidade do señor García, e o baño de realidade que uniron os tres reitores para decir que era un proxecto dañino para a Universidade Pública Galega. E iso non é unha teima do BNG. O que é unha teima do BNG é defender a Universidade Pública Galega e poñernos o carón do que din as reitorías desas tres universidades. Porque teñen razón. Teñen razón. E non só se queixan deso, queixanse de 438 millóns de euros de recortes no sistema universitario galego en 10 anos. 438. E tamén se queixan de que estímase que un país debe invertir un 1,5% do seu Produto Interior Bruto na investigación e na universidade e vostedes non chegan nin ao 1%. E esos son os números que tanto sacan a veces para tal, pero esos son os números. E a Universidade Galega o que pide e vostedes bloquean é renovar a oferta educativa, que hoxe está bloqueada por a súa lei de cláusula de estabilidade.
Pero evidentemente o mundo cambia e a universidade ten que ir afrontando esos cambios. E vostedes están prohibindo a universidade pública que se adapte a este novo mundo, con os recortes e ca prohibición de adaptar as titulacións. E iso é o que lle están demandando, pero non o BNG solo, senón toda a comunidade universitaria, toda. E, como podeste comprender, dentro das 3 reitorías das universidades haille unha amalgama ideolóxica moi variable, seguro, moi distinta. Entón, non veña con que é unha teima do BNG, o que é unha teima do Partido Popular é recortar. Eso sí é unha teima, porque fai igual que o seu compañeiro. 438 millóns de euros menos e deso non deu explicacións. Só dixo que non pasaba nada porque hubiera universidades privadas. E é máis, tamén dixo que o sistema plural era só que se existían universidades privadas. Entón, para vostede, señor Mamonde, non son plurales as universidades? Hai que cambiar a lei ou como é? Porque para min o sistema universitario, se ten algo é que é plural de verdade, non? Explique esa afirmación que fixo. E volvo a dicir, nós defendemos a universidade pública e vostedes non saben o que defenden son os recortes e non os explicou. Moitas gracias. Señor Bamonde, temos un turno. Moitas gracias, señor presidente. Pois, seguindo o orden de intervención, señora Velleira, eu escoito con atención o seu discurso. Levo xa moitos anos na política e o que pasa últimamente me fai fixarme con moita especial atención o que ocorre. E o que ocorre é que xa estamos demasiados acostumbrados a que as boas palabras dos socialistas se siguen detrás aquelo de ircos da feira e vircos do mercado. Non me gusta ter que pronuncialo aquí, porque a mí non me gustan os argumentos de tipo subjetivo, pero quere que lle recorde eu a cantidade de cargos de toda a esquerda que levan os seus fillos aos colexios privados, que eles mesmos estudiaron nas universidades privadas. Non é necesario, están exercendo, eu lle lo reconozo, un dereito de elección que teñen toda a Carta de Libertad do mundo para realizarlo. Pero, señora Velleira, eu recórdolle que vostedes son como aqueles curas que cantaba o arcipreste de Ita. Haced lo que yo digo, pero no lo que yo hago. Si queren ser respetables e consecuentes, fagan o mismo que digan ou digan o mismo que fan. Señor Castro, ventaxas de universidade pública ou universidade privada, todo depende da calidade de cada unha delas. Imagino eu que non me vai a decir vostede que non se atrevería a ir á Academia de Platón, que a lo mellor non era pública, ou que non sería capaz vostede de dar un paseo con Aristóteles porque era un señor privado. Vaime dicir que universidades de prestixio acendrado, como as moitas que hai en España, moitas que hai en outros lugares do mundo, por exemplo, a UCAN, a Universidade de Deusto, San Pablo Ceu, Ramón Llull, que son universidades de pouca monta que non teñen nivel extraordinariamente recoñecido e que os profesionales ali formados non son profesionais de extraordinario nivel. E dígame, señor Castro, é acaso, por exemplo, a institución libre de enseñanza vaime decir ahora que Ginés de los Ríos, Gumersindo Azcárate, Nicolás Salmerón eran activistas peligrosísimos que atentaban ao sistema público e que defendía aquela xente? Liberdade de cátedra, non suxección baixo ningún concepto a ningunha idea oficialista preconcebida en materia de religión, de política ou de moral. A universidade pública é plural, evidentemente que pode selo e pode non selo, todo depende, como é natural, das circunstancias con que se apliquen. Eu o que lle censuro a vostede non é esa cuestión de fondo da universidade, senón a pretensión do bloque de aplicación do pensamento único. Mire vostede, con ciudadanos educados en liberdade, o afán crítica ou afán de formación é moi superior ao do pensamento único que predican vostedes. Recorde aquelas palabras de Manuel Lourenzo que nosotros facemos nosas. Hai un vento que se chama liberdade que sopra sempre cacio o futuro. O futuro é liberdade. Liberdade de educación, liberdade de ensinanza universitaria e non pensamento único. Moitas gracias, señor Bamonde. Doña Ana, ten a palabra. Efectivamente, non teño tanta veteranía como a vostede, pero creo que a liberdade de elección da educación
pois é para cada persoa individual e non ten por que justificar se vai a privada ou a pública. O que sí que queremos apostar, que é o que aposta sempre o Partido Socialista, é pola ensinanza pública, neste caso a universitaria. Pero miren, eu empecé antes con unha pregunta e sigo con outra pregunta. Que pretende o Partido Popular e Feijóo con unha universidade privada en Galicia? Se non é necesaria, díceo toda a comunidade educativa, sindicatos e plataformas que a defenden. Primeiro, non permite o acceso igualitario, ten un carácter elitista, generalmente. Non aposta pola igualdade de oportunidades, non recoñece o esforzo, nin o mérito, nin a capacidade, porque a universidade pública exíxenlle unha excelencia e unha calidade, cando a privada non se lle exixe eso, e ademais abrenlle as portas, mentras a pública lle retiran a oportunidade de escoller ou abrir máis áreas de coñecemento e lles teñen conxelados as tasas de reposición de efectivos, a pública ábrenlles as portas e poden pedir o que queiran e contratar a quen lles dé. E, como decía, non aposta nin pola investigación, nin por crear patentes, nin cree na función social de desenvolvemento económica e non acepta a solidaridade fiscal, porque ten unhos precios que non son accesibles para todo o mundo. Pero, sin embargo, sí que crea centros de estudios que non apostan pola investigación, sí mobiliza fondos públicos e privados ao seu favor, pero que non benefician a sociedade en xeral. E si crea centros boutique, poselitistas, bueno, pois eu querolle un servicio público e non lle quero un privado que só ostente beneficio. E como son galega e desconfiada, non vai a ser que esta creación este pensada para que algunhas persoas que ao mellor a partir do 5M, xa que o mencionou, se queden sin traballo e aí teñan unha salidiña. Eu espero que non señan esas as intencións do Partido Popular e, como decía, non é necesaria unha universidade privada en Galicia porque así o dicen todos os estamentos entendidos en elo. Aposten pola pública, sigan invertindo na pública e non recorten continuamente os servicios públicos, que é o que veñen facendo dende que gobernan a Xunta de Galicia. Moitas gracias, señora Velleira. Xa para rematar o debate deste punto, ten o turno de peche don Efrén. Ben, pois dúas de dúas. Saltanse os recortes no debate como se non existiran, pero a realidade é persistente. O baño de realidade que decía o señor García son 438 millóns de euros menos para a universidade pública. E despois, claro, o seu vaise a antigua Grecia, que non sei se era pública a Academia de Platón, pero sí que sei que aí naceu a idea de Estado por aquela época e naceu o público naquel momento. Pero centrándonos no que é importante. Pensamento único non. O BNG defende o sistema universitario galego igual que o defenden os reitores. Ou é que tamén os reitores das universidades son peligrosos independentistas e comunistas como os do BNG. Vayan á realidade, recortan, están intentando acabar co sistema universitario galego e póñenselles en frente os reitores das universidades e os partidos políticos que queren defender un ensino público e de calidade en todos os estamentos, pero evidentemente tamén no universitario. E estánllelo dicindo os rectores, non é que o diga o BNG, é que lle digan os rectores, que non fai falta, que ven a competir con a oferta que xa hai. Polo tanto, esa universidade non é necesaria. Gracias. Solo hai un novo favor do señor Feijóo ao señor Escoté. Gracias, don Efrén. Ben, rematado o debate, sometemos a votación o punto número 10, moción de BNG en apoio ás universidades públicas e ao ensino público. Votos a favor? 12. Perdón? No, eu entendín que non. Por lo tanto, vótase nos términos en que está presentada a iniciativa. Moi ben. Entonces, nos termos en que está presentada. Moi ben. Pois sometemos a votación. Votos a favor? 12. 12 votos. Votos en contra? 12. 12. Repetimos a votación. Votos a favor? 12. 12. Votos en contra? 12. 12. Queda aprobada por voto de calidade. Punto número 11. Moción do Partido Popular para instar o Goberno a aboar a débeda pendente a Galicia. Quen vai levar? Señor Castiñeira, ten a palabra. Moitas gracias, señor presidente. Vayan as miñas primeiras palabras para todos
eses veciños da Mariña que hoxe estiveron aquí manifestándose. E tamén lle vou a dicir ao señor presidente, igual que lle dixo o seu compañeiro Arias, de felicitalo polo empaque desa situación, eu teño que dicir que levamos 7 meses e xa levamos varios conflitos laborais que temos que sufrir aquí neste mesmo pleno, este mesmo cos traballadores da Alcoa, cos traballadores tamén de Suplusa, e os problemas tamén dos traballadores da limpieza. Son 7 meses, vostede foi sindicalista e, dende logo, eu creo que non é para felicitarse, senón eu creo que máis ben é para preguntarse por que están pasando estas cousas. Señores deputados da bancada da esquerda, dice o refrán que non hai máis cego que o que non queira ver. En esta moción, na que solicitamos ao Goberno central que devolva eses 370 millóns de euros que lle debe aos galegos pola devolución do IBE do 2017 e polos incentivos do 17 e do 18, imos ver se son capaces de quitarse esa venda nos ollos que lle colocou o señor Sánchez a todos vostedes con respecto a este asunto. Porque, ademais de non querer ver, eu entendo que andan bastante perdidos neste asunto. E digo o seguinte, digo por unha cousa moi clara, andan perdidos porque no Parlamento de Galicia votan unha cousa, o Bloque vota a favor desta moción, a ver que fai hoxe, pero que votou en contra o día 11 ao Goberno do Estado dunha moción similar, que, por certo, defendeu un vivariense, defendeu un lugués, porque aquí parece que solo os deputados en Madrid parece que solo son do BNG. Non, un vivariense, un lucense defendeu esta moción. Pero que o Partido Socialista en Galicia abstense, pero que despois chega o 11 de febreiro e vota en contra. O sea que eu creo que algo perdidiños tamén andamos coa cinta nos ollos, pero tamén perdidos. Imos a ver a que votan vostedes hoxe. Se prefiren defender os lucenses e os intereses de todos os galegos ou se prefiren facer o contrario, como fixeron en Madrid, defender ao señor Sánchez e defender as disculpas da señora ministra, a señora Montero, disculpas de mal pagadora, que además anunciaba de unha forma tan infantil de que se esgotou a oportunidade de resarcir o pago porque tocaba no 2019. Home, por favor, eso que nos lo digan os galegos de que agora xa foi marica non chores, pois eu creo que non. Vámoslo luchar, esperemos que non teñemos que chegar aos tribunais, pero a verdade é que me parece bastante duro dicir eso. Mire, no caso do IBE son 204 millóns de euros de todos os galegos que o Estado recaudou, que non devolveu e que o Goberno socialista se nega a pagar, a pesar de habelo prometido no ano 2018 que así o iba a facer. E no caso dos incentivos, tamén ese é un caso tamén bastante increíble, porque polo bo desempeño fiscal do ano 17 e 18, o Estado nos debe outros 170 millóns de euros, o cal chama a atención, non, que non se paguen os premios. Facemos ben as cousas en Galicia, pero non se pagan eses premios. Son máis de 370 millóns de euros que están unidos aos 2.500 que fan o total que adebeda o Estado ás comunidades autónomas. 2.500 millóns de euros, que se suman aos 750 millóns de euros que, ademais, adebeda aos concellos. Non podemos olvidar que vostedes e nosotros somos concelleiros dos diferentes concellos que estamos pendientes tamén de cobrar. E queremos, claro, lógicamente, cobrar para facer servicios. Non vamos a facer, como fai o señor Arias, ahora non está aí, sinto, que pide os cartos do plan Marco, pide que lle dien máis cartos, pero ano pasado deronlle 57.000 e só gastou 44.000. O sea que non foi capaz de gastar os 57.000. Nós pedimos cartos precisamente para dar servicio a todas esas circunstancias. Pero que ofreceu o Goberno para que renunciásemos a ese noso dereito e a toda esa débeda de autonomías e concellos? Pois nos dixo, temos aquí unha serie de medidas socialistas de esquerda que son moi interesantes. Mira, poden vostede endebedarse máis. Nosotros lles facilitamos un crédito, o sea, endebedarse máis. Nos ofrece tamén ampliar o obxectivo de déficit o dobre do previsto, tamén unha medida moi socialista. Nos ofrece tamén non computar ese IBI
incumplindo o déficit. Verdadeiramente lamentable. Vostedes van a facer a Zapatero, eu creo que, este goberno premia os que incumplen e os rupturistas e castiga os que cumplen coa legalidade e coas contas como o goberno galego. Outro exemplo, armonizar os impostos dos cales ten responsabilidade os gobernos autonómicos. Bueno, pois vostedes queren armonizar polo alto. O sea, que aqueles galegos que agora non pagan, eses 100.000 galegos que agora non pagan o imposto de sucesións porque outros fixeron malas cousas, queren que así os faga. Vostedes igualan para mal, como fan sempre os gobernos socialistas. Dende logo que vamos a pedir o apoio desta Cámara para que a Xunta de Galicia ante o Goberno de España ingrese as contías do imposto sobre o valor engadido do IBE e as liquidacións correspondentes ao ano 17 como consecuencia da implantación do sistema de información e declarar o apoio desta Diputación Provincial de Lugo á reivindicación da Xunta de Galicia ante o Goberno de España dunha convocatoria urxente do Consello de Política Fiscal e Financiera que leva 18 meses sin reunirse. Señor Castiñeira, alongouse moito ao principio, ao final faltoulle un poquinho de tempo. Bueno, moitas gracias. Don Efrén, ten a palabra. Ben, señor Castiñeira, vostede conta as cousas, pero non lle vou dicir que minte, pero contas a medias, porque falaba da postura do señor Rego en Madrid e sabe que era por unha emenda que puxo que vostedes nesta veñen a corregir e a facerlle caso ao señor Rego. Entón, sabe por que votou en contra, que era porque se quedaban cortos e non porque se quedaban largos, non? Na petición. Entón, se vai contar a historia, pois contea de forma completa, pero se vamos á historia, nós estamos a favor de pedir ese diñeiro. Pero, claro, sorpréndenos que veña do Partido Popular esta vehemencia en pedila, cando o que permite que este sucedendo isto foi unha lei aprobada por o señor Rajoy e co parabién do señor Feijóo. Non, acórdanse, cando se aprobou a lei esta do IBI. E, ademais, con o visto bo do señor Feijóo, cando era lesiva non só porque o Estado ten a capacidade de reterche os cartos, senón porque non tiña en conta o peso do avellantamento ou dispersión da poboación e varias cousas que perxudicaban, criterios que perxudicaban claramente a Galiza. En cambio, o señor Feijóo asinou no e deu no por bo no 2014. Claro, facemos leyes como aquelas e agora veñen estes problemas. Eu non vou defender o goberno socialista porque fomos os primeiros en decir que eso era injusto e que se tiña que devolver ese diñeiro dos galegos e das galegas. Neso estamos completamente de acordo. E máis, xa lles insistimos en que foran por a vía xudicial, pero xa antes, moito antes. Só andaban chorando polas esquinas e non facían nada. Que faga o señor Feijóo o que ten que facer, que é defender a este país. Entón, por aí as críticas ao BNG, claro, que lle veñan a un nacionalista a decir que non reclama o diñeiro ao Estado central, home, parece pouco serio que vostedes vayan por aí. Pero tamén con os incentivos a compridores o único que facían era tratar de esconder os recortes, non? Tratar de esconder que hoxe hai 148 millóns de euros menos na atención primaria, pois andaban con esas leyes que os que cumprían, non, unhos bons e outros malos, pero eso era para esconder os recortes. E claro, montan aquelo para esconder aqueles recortes e isto, e daqueles polvos estos lodos, señores do Partido Popular. Vostedes fixeron esa lei. Condenaremos o goberno do Partido Socialista en que ten que abonar. Pero, se vostedes non houberan modificado esa lei nestes termos, hoxe non estaba Galiza neste problema. É ben clara a postura do BNG, que defende outro sistema tributario. Defendemos un sistema de financiamento como o cupo vasco. Pero aí non vamos a estar de acordo. Pero en pedir isto sí. Pero claro, non poden ser tan hipócritas de parecer que isto veu da nada. Están facendo mal no goberno de Madrid, moi mal. Estamos ao seu lado en defender pola vía que sea. A xudicial, a política, e iso estuveronos desde o minuto 1 ao seu lado. Pero teño que recordarlles que é culpa dunha lei aprobada por o Partido Popular. E vostedes en ningún momento entran neso.
Vostedes en ningún momento entran neso. De feito, o señor Feijóo saliu ali alabando a gestión do señor Rajoy con a reforma do IBI. E agora viron o que era esa lei que tanto aplaudiron, non? Agora critican o Partido Socialista, con razón, en que retiña eses cartos. Pero que o Partido Socialista, se vostedes non aprobaran esa lei, non podía estar retendo ese diñeiro. Polo tanto, estamos con vostedes na reclamación, pero non na explicación que fixo. Ademais, claro, tuvo a osadía, ao meu ver, de falar de vos e malos e dixéramos coherentes ou non coherentes. Claro, coherencia é que vaya todo coherente, pero aprobar unha lei que permite o que está pasando e despois criticala, eso non é coherencia. O BNG estuvo desde o minuto 1 reclamando ese diñeiro, todo, íntegro, incluindo a cláusula esa para vos cumpridores, como se chamou. Polo tanto, repítome, estamos a favor en reclamar ese diñeiro, estuvémoslo sempre, antes que vostedes. De feito, é que non queremos que o Estado teña a competencia de reter o diñeiro dos galegos e das galegas. Pero, no análisis de por que estamos neste punto, pois sáltanse partes da historia. Gracias. Moitas gracias, don Efrén. Doña Mayra, ten a palabra. Moitas gracias, señor presidente. Bo día, señores deputados e señoras deputadas, medios de comunicación e público en xeral. Eu creo que é preciso facer unha explicación breve do orixe deste conflito, porque hai que recordar que foi precisamente un goberno do Partido Popular, co ministro Montoro, o que no 2017 puxo en marcha este novo sistema de xestión do IVA, o suministro inmediato de información, que, entre outras cousas, o que fixo foi ampliar precisamente o prazo para que as empresas liquidaran o imposto. Isto supuxo que a recaudación de novembro, que normalmente se ingresaba no mes de decembro, se fixera en xaneiro e unha vez que estivera o exercicio pechado. Como afecta este cambio ás contas públicas? Pois a verdade é que vostedes saben, calquera ademais dos que aquí somos alcaldes, que a contabilidade pública aplica o principio de devengo e, polo tanto, contabilizamos os ingresos cando se xenera a obrigación e non cando se paga. Polo tanto, as comunidades autónomas que cada ano reciben a metade da recaudación do IVA, pero que para non ter que esperar ao peche do exercicio o Estado lles adianta o que calcula que lles vai a corresponder por este concepto e liquida 2 anos despois, cando se fai o cálculo do 2017, fíxose antes do cambio normativo, as comunidades autónomas recibiran todo o que lles correspondía en concepto dese adianto, o correspondente aos 12 meses, sin ter en conta o efectivamente cobrado, que son os 11 meses, todos menos novembro. Entonces, se genera un conflito e, efectivamente, no ano 2019, cando é o momento de liquidar o exercicio do 2017 e facer o balance entre o que se adiantou e o que realmente se ingresou, as comunidades só podían computar os 11 meses, pese a haber percibido os 12. Aínda así, as comunidades non tuveron que devolver diñeiro ao Estado, xa que ao incorporar todos estes conceptos, a liquidación do exercicio foi positiva para as comunidades autónomas, aínda que en menor medida que outros anos. Pero houbo xa un intento de resolver esta situación e foi precisamente o ano pasado, co proxecto de a Lei de Presupuestos do Estado, para intentar modificar os plazos de pago de IVA das empresas, de maneira que puntualmente, de forma excepcional, no 2019 se recaudara o importe equivalente do imposto a 13 meses para paliar ese mes que non se había percibido e compensar así as comunidades autónomas, pero efectivamente non houbo esa aprobación do presuposto e non puido levarse a cabo. Polo tanto, eu creo que é conveniente recordalo, porque dá a sensación de que o Partido Popular aquí non tuvo nada que ver e foi precisamente quen
orixinou este problema. O Consello de Política Fiscal e Financiera pois establece como as medidas o que vostede acaba de dicir e sabemos que non se deixou de efectuar o gasto porque como se gasta en función do que un prevé ingresar con independencia de que se recaude, é mentira que non se fixera o gasto está feito no 2017 e no 2018. Dende o Partido Socialista presentamos unha emenda polo cal pretendemos instar ao Goberno do Estado e atopar fórmulas que permitan corrixir o problema creado en 2017 e poder liquidar o IBE pendente dese ano, se fose posible, a través do Orzamento Xeral do Estado de 2020, instar ao Goberno do Estado a realizar unha reforma do financiamento autonómico e da administración local para garantir a autonomía e suficiencia das comunidades autónomas e dos concellos e singularmente de Galicia, así como demandar a aprobación o antes posible dos orzamentos xerais do Estado para 2020 que permita normalizar a relación financiera entre a Administración Xeral do Estado, das comunidades autónomas e dos concellos. Polo tanto, eu creo que nós aquí debemos ter todos a altura de miras e teñen a oportunidade de que haxa un acordo unánime ou máis unánime posible para acadar o obxectivo que é buscar a fórmula que permita corrixir esta disfunción. Moitas gracias. Moitas gracias, doña Mayra. Señor Castiñeira, segundo turno. Gracias, señor presidente. Moitas voltiñas lle dan. De verdade que si, moitas voltiñas lle dan. A culpa é do Partido Popular. Moito hai que oír agora. O sea, a culpa é do señor Montoro e do seu sistema de suministro inmediato de información, que foi un sistema revolucionario que vostedes están usando agora e que non van a derogar precisamente para mellorar o cobro do IBE, para evitar precisamente a burocracia en todas as empresas e para evitar o cobro de empresas defraudadoras. Como vostedes falan do señor Montoro e do goberno de Mariano Rajoy? De verdade, isto é algo que hai que resolver, que vostedes debían haber resolto no seu momento cos socios que os apoiaron na moción de censura, non foron capaces de aprobar uns orzamentos onde deberían estar precisamente esas devolucións que o Partido Popular, lógicamente, votou en contra porque Galicia perdía un 20%, porque en Europa non querían nin velos e porque os seus propios socios lles votaron en contra. Eu, a verdade é que non sei como teñen tanta cara, non? Decir que o causante desta circunstancia, o señor Montoro, é increíble. Hai mecanismos para poder solucionar isto, o debían ter solucionado xa hai moito tempo. No ano 19 o poden solucionar no ano 20. Estas emendas que vostedes nos traen non nos valen. Son as solucións que nos están dicindo como vamos a endebedarnos, como vamos a incrementar o déficit. Todas estas medidas que vostedes propoñen son medidas que non lles vale, desde logo, as autonomías que son autonomías cumplidoras. Mentras vostedes andan con outros gobernos, reunións bilaterales, propoñendo de outras cousas tan graves como darlles a Caixa da Seguridade Social ao País Vasco. Eso fano de forma bilateral. Os cumplidores nos reúnen a todos e nos fan unha serie de propostas que non valen absolutamente para nada. Levan 18 meses sin convocar o Consello de Política Fiscal. Acaban de retrasalo agora ao mes de novembro. O sea, non teñen idea de seguir co traballo que levaba feito no seu momento o anterior goberno. Están retrasando todo. Só lles interesa negociar bilateralmente con gobernos que os apoiaron nesa investidura. Nos parece verdadeiramente lamentable, porque os que cumplimos nos vemos perxudicados en contra daqueles que queren separarse ou daqueles que teñen mal as contas. E o decíamos antes, intentar armonizar os impostos e subirnos aos galegos para equilibrarnos
co resto de comunidades que non cumplen, desde logo que non conten con nosotros. Pero, bueno, esa é a política fiscal da esquerda, desa bancada. Nosotros preferimos menos impostos, preferimos cumplir as contas e non despois andar protestando por aí de todo aquilo que non damos feito. De verdade, me esperaba outra cousa. Señor Rivera, vostede que dice que tiñamos unha oportunidade para non absternos e votar a favor, vostedes tenen agora unha oportunidade para a sensatez. É verdade que van a votar unha cousa aquí diferente a que votaron en Santiago e a que votan en Madrid, pero sí que é ben certo que eu creo que lles daría unha lección aos seus compañeiros en Madrid e sería pois unha noticia moi boa para todos os lucenses. Moitas gracias. Moitas gracias, señor Castiñeiras. Non Efrén, segundo turno. Ben, señor Castiñeira, claro, non lle gusta que digamos que é culpa do Partido Popular, pero é que a é. De feito, o señor Montoro incluso fixo unha chantaxe igual que tratou de facer a señora Montero e vostedes criticaron con amenaza de non pagar se non se aprobaban os orzamentos. Igual. Está falando de comportarse diferente, pero vostedes fixeron exactamente igual. Crearon esa lei e despois amenazaron. Se non hai orzamentos non hai diñeiro para as comunidades. Entón, nós eso temos que criticar. Pero tamén criticamos a actitud do Partido Socialista e é pública a nosa postura sobre eso. Nos votamos en todos os lados o mesmo. Pero tamén me parece curioso que vostede tilde de graves as negociacións do Partido Socialista con o goberno vasco, porque o que están negociando é que se cumpla o Estatuto de Guernica, que entendeu que non terá vostede nada en contra dos estatutos. Ou sí? Entón, nos propoñemos unha moción, por certo, que a nosa non fala da débeda, porque non lle sacamos nada do que puxeron vostedes, pero puxemos unha solución, que a que non lles gusta, que nós manexemos o noso propio diñeiro para non ter que depender de que non lo den ou non lo den, porque nós creemos que Galiza é maior de edad, porque eu, cando tiña 10 anos, pedíalle 100 pesetas a meu pai, pero agora teño o meu diñeiro. Pois trátase desto. Galiza é maior de idade e pode gestionar os seus recursos. E iso faino o cupo vasco e non pasa nada. Nin se rompe a súa España, nin nada. E nos defendemos eso. E con eso non estaríamos nestes debates. Pero vostedes eso non o queren. De feito, sei seguro que se o goberno que hai en España fora de outro color, vostedes ahora non estarían nesta postura, porque non as tuveron antes. Entón, xa lle digo, nós, incluso aunque non acepten a moción, vámoslla votar a favor, aunque non acepten a nosa emenda, porque evidentemente eu que lle decía, leccións de reclamar a débeda ao Estado a un partido nacionalista non lle vai dar o Partido Popular, eso seguro, porque fomos os primeiros en defendelo e neso vamos estar ao lado. Pero temos que fazer fincapé en por que estamos nesta situación. Polo tanto, aunque lle moleste, temos que criticar o Partido Popular, pero vamos a apoiar nesa reclamación que é máis que xusta. Gracias. Moitas gracias, don Efrén. Doña Mayra, segundo turno. Moitas gracias. Indicarlle ao portavoz do Partido Popular que, a pesar de que dice que o Consello de Política Fiscal non se convoca desde o 2018, eu creo que esta moción que cando a ustedes lles chegou igual non se debía haber convocado, pero se celebrou neste mes, e nel se aprobou precisamente os índices da senda precisamente de correspondentes ás autonomías. Polo tanto, ali se aprobou con 12 votos a favor e 5 en contra das distintas autonomías que enviaron aos seus conselleiros de Facenda. Pero, dende logo, eu polo que non paso é porque agora vostedes pretenden ser o antibiótico cando foron e son a bacteria e son o orixe deste problema. Cando dicía que non era posible aceptar a emenda proposta polo Partido Socialista e se refería precisamente ao acordado nese Consello, nós na nosa emenda a verdade é que non plantexamos nada deso. O que plantexamos é buscar fórmulas a través da aprobación da Lei de Orzamentos do Estado do 2020, como intentou xa o Goberno no 2019 e que vostedes decidiron non apoiar. Si ustedes no seu momento
apoiaran e votaran a favor da Lei de Presupuestos do Estado do 2019, seguramente non teríamos agora en riba da mesa este problema. Logo, con respecto ao que decía na primeira intervención, que se me pasou comentar, facendo alusión ao alcalde de Castro Verde, ao sucedido de que non era capaz de gastar todo o diñeiro que a Xunta nos dá aos concellos. Parece mentira que vostede haya sido alcalde, porque sabe precisamente que a Xunta non nos deixa utilizar precisamente as baixas que se producen nas licitacións das subvencións que nos dá aos concellos, a diferencia do que si facemos os socialistas desde a Diputación de Lugo. Gracias, doña Mayra. Xa ten un turno de pecho, señora Castiñeira. Bueno, pois moito hai que oír desde esta bancada, dende logo. Ao final, que se lle deban 370 millóns de euros a Galicia, a culpa é do Partido Popular. Están acostumbrados a eso, están no goberno, están acostumbrados a botarlle sempre a culpa incluso á oposición. Vostede, señor Castro, fala de medias verdades e é que leva 7 meses aquí falando coa boca pequeno, solo das cousas malas que ten esta circunstancia. Eu creo que aquí debemos estar todos, hai moitos servicios en xogo, é moito diñeiro, 370 millóns de euros é 4 veces o orzamento desta Diputación. Fíxense vostede cantas cousas se poden facer con eso. Eu creo que non debíamos banalizar estas circunstancias. A propia ministra no seu momento dixo que o iba a facer, que era posible, non foi capaz de facelo. Agora nos ofrecen unhas disculpas, entendo que de mal pagador, porque vostedes en funcións non podían facer absolutamente nada, pero é que agora que están gobernando tampouco fan absolutamente nada. Gracias, señora Castiñeira. Rematou o seu tempo. Non sei se, porque non o dixo, na intervención se acepta as emendas que lle propuxeron ou non? Non, dixo non na intervención, señor. Que non as acepta? Non se acepta, non. Non se acepta, moi ben. Entón, votamos o texto nos seus termos, tal como foi presentado. Votos a favor? 12, 14 votos a favor. Votos en contra? 10 votos en contra. Queda, por tanto, aprobada esta iniciativa. Pasamos ao punto número 12, que é outra moción do Grupo Popular para instar ao Goberno Central a aceptar as alegacións da Xunta de Galicia dos traballadores da Alcoa San Cibrao ao proxecto de Estatuto de Consumidores Electrointensivos. Non sei quen vai defender esta iniciativa. Doña Elena Candia, ten a palabra. Pois moi bo día a todos e a todas. Como lle decía, señor presidente, cando lle pedín intervir ao iniciar a sesión plenaria, este grupo consideraba que a orde do día hoxe tiña unha razón bastante importante para alterarse, competencia que só tiña vostede, porque nos parecía, e dentro dun escenario de consenso, que entendo que debería de ser así, o comité representante dos traballadores e representante tamén, por que non dicilo, das 5.000 familias que neste momento están pasando unha situación de incertidume e de moita inseguridade e a medida que avanza o tempo, pois, como lle explicaba o presidente na entrada desta institución, non creen en fotos, nin creen promesas baleiras, e o único que vale, evidentemente, é un instrumento que abarate o precio da enerxía para que permita garantizar a continuidade desta importante empresa na nosa provincia ubicada na Mariña. E dicía yo tamén dende o máis profundo respecto institucional, porque creo sinceramente que o que nos están demandando todos os traballadores e traballadoras da Alcoa, os políticos ou politiquillos de Lugo, é unha unidade que se manifeste de maneira rotunda e algúns, evidentemente, dixémolo moitas veces, e hoxe probablemente é o momento de incidir nelo, todo o mundo temos a mesma preocupación, pero non todo o mundo ten a mesma responsabilidade. Aquí xa veu en moitas ocasións propostas para defender a continuidade da Alcoa na nosa provincia. Todas elas, ademais, se levaron con moita mao esquerda por todos os presidentes. Teño aquí algunha iniciativa cando presidía o señor Besteiro, por suposto, algunha tamén cando presidía
o señor Darío, e todas elas acabaron un consenso unánime e sempre se fixo un esforzo e unha altura de miras por parte de todos os grupos políticos. Podemos mirar atrás, pero o importante é analizar o presente e, sen dúbida, o máis importante, que é o que queren os traballadores e o que queremos todos, é mirar o futuro. En este momento temos un documento, un instrumento normativo que, lonxe de mellorar, empeorou a situación que ten Alcoa. E iso tampouco dice o Partido Popular, é indudable que o suscribe tamén e que o comparte, pero díceno dunha maneira moi clara, pois fai 5 minutos a representante do Bloque Nacionalista Galego que facía un pouco de voceira no contexto de hoxe e dicio dunha maneira moi contundente os representantes dos traballadores. Nós o que traemos hoxe aquí é unha moción que pide que se acepten as alegacións que o Goberno da Xunta de Galicia, que o Goberno de Asturias, que tamén os representantes da Comunidade Autónoma de Cantabria e tamén os traballadores presentaron o texto que tiveron coñecemento recentemente. Porque, como decía, lonxe de traer certeza e aportar recursos suficientes para ter un precio competitivo da enerxía, aporta incertidume e queda perfectamente cualificado como insuficiente. Podría resumir basicamente que piden estas alegacións. A inclusión do consumidor hiperelectrointensivo para que as empresas que máis consomen teñan máis compensacións no custo da súa factura eléctrica, bonificacións na tarifa para que as compensacións de cargos, peaxes e impostos permitan unha rebaixa media dos precios eléctricos de 10 euros kilovatio fronte aos 2,5 de media que propón este estatuto do Goberno, e no caso de Alcoa, ademais, quedaría reducido un 0,54, elevar as cuantías polos custos indirectos do CO2 ata o máximo legal, 300 millóns de euros anuais, fronte aos 172 comprometidos polo Goberno, e recuperar as poxas por interrumpibilidade. Resumidas moito, porque é un documento de máis de 15 folios que tamén o temos aquí e que está suscrito, como decía, polos propios traballadores. Probablemente o que pasou con este documento é un peaxe máis que hai que pagar a eses acordos de goberno do presidente Pedro Sánchez. De feito, das 119 empresas beneficiarias por este instrumento, pasouse no borrador a 279 e neste momento chegamos a 600, co cual a tarta é a mesma, a situación na que queda esta empresa na Mariña que nos preocupa a nós, e non só na Mariña, tamén en outras provincias de Galicia, pois queda reducidas as súas expectativas. Pero hoxe non é só unha declaración de suscribir unhas alegacións que seguramente vais a compartir con nós, porque, insisto, é o que piden os traballadores. É quizá pedir un plus máis, non? Evidentemente, o presidente do Goberno estivo en Galicia este fin de semana e veu a pedir apoio para un dos seus compañeiros que vostedes tamén defenden a ultranza e apoian. É o que lles pido que alcaldes do Partido Socialista, vostede nomeadamente, presidente, dé un paso frente e lidere esas negociacións e traiga un resultado para a provincia. Mire, vostede dixo que chegara aquí para eliminar os circos. Teño que felicitalo, e non polo que decía o alcalde de Castroverde. Bastou vostede un récord. En 6 meses, nunca tantos líos houbo nunha institución provincial. Nunca. Polo menos dende o ano 2012, ou polo menos desde que gobernou o Partido Socialista. O señor Besteiro tivo unha manifestación do Breogán. O señor Darío tivo 2 manifestacións dos bombeiros e dos veciños do Incio. E vostede vai pola terceira. E mire que pouco tempo leva. Pero isto é un traballo de todos. É un traballo de todos. E créame que con Alcoa non queremos política. Con Alcoa e Lugo queremos compromiso. E queremos axudar. Nós fomos na manifestación no 12, fomos no 16 e iremos no 20. Pero agora non chega cunha pancarta. Agora necesitamos solucións, presidente. Gracias. E vostede, que seguro que sabe e pode, e seguro que ademais quere, debe de asumir esa responsabilidade. Gracias. Señora Candia, don Efrén. Ben, señora Candia, comenzando por o final, home, que non queren politizar xa no mismo redacción da moción. Si buscamos acordos. Pero, bueno, é que o dixo ahora ao final, iba a empezar nun tono máis conciliador, pero, claro, di eso e tiña que poñer énfasis neso. É certo que estamos de acordo todos e todas en que hai que darlle unha solución a Alcoa. Tamén é certo,
e non veñan con que é sempre a culpa do Partido Popular, que vostedes gobernaron en Madrid e xa había estes problemas en Alcoa. A crisis de Alcoa non naceu onte, nin antonte, nin hai un mes. Levan moito tempo reclamando solucións para as electrointensivas en Galiza. Moito tempo. E nese tempo que levan reclamando, vostedes tuveron gobernos. E nin a Xunta de Galiza se enarbolou a bandera de Alcoa, nin o señor Rajoy propuxo un estatuto para as electrointensivas que solucionara o problema. Pero, bueno, como vostede ben decía, iso é o pasado, vamos a ir de cara ao futuro. É certo en que estamos de acordo en cal é a solución, incluso neste tema estamos de acordo en cal é a solución, porque as alegacións que fixo o Bloque Nacionalista Galego en Madrid son, non sei se iguales ou moi parecidas ás que fixo a Xunta de Galicia. Por qué? Porque son as alegacións dos traballadores, que son os que conocen de primeira man o problema e os que propoñen as solucións. E son soluciones razonables, ademais, porque hai noutros países, porque outras veces dicenos que son inventos. En Francia, que os salarios non son menos que aquí, compiten na produción de aluminio. Entón, é certo que aquí podemos competir sin problema se nos damos unhas normas de xogo iguales. Entón, hasta neso estamos de acordo. O que sí, claro, se veñen con non politizar e tal, eu entendo que aceptarán a nosa emenda, porque suele darlle protagonismo aos traballadores, que son os que fixeron o texto. O texto que defendeu o Bloque Nacionalista Galego e o texto que defendeu a Xunta de Galiza agora. Entón, espero que acepten esa moción, porque sí que é verdad que nos xugamos moito. Xugámonos tanto que nos xugamos o futuro dunha comarca inteira. O que supón esa factoría para toda a comarca é que viva ou non viva. E sabe calquera dos compañeiros diputados que están aquí que sean da Mariña, que non o son, pero é evidente. Entón, é certo que é un tema moi serio. É un tema moi serio e no que estou completamente de acordo que temos que estar todos na defensa. O meu partido estuvo desde un principio e vai seguir estando. E, polo tanto, aunque lle faga esa crítica que vostedes puderon ter posto xa solucións, nos estamos por buscalas. Vamos mirar o futuro. É verdad que non sirve de nada analizar, sirve políticamente, pero se lle toma a palabra de non imos politizar, pois vamos deixar eso atrás e vamos a apoiar as alegacións dos traballadores, que son as que nos presentamos e as que van poñer solución ao problema, porque hai outras veces que hai problemas moito máis complicados. En sectores industriais hai veces que a solución non está clara, pero neste caso dase a boa causa de que hai solución. Polo tanto, nós estamos na defensa das reivindicacións dos traballadores, como estuvemos desde un principio. Polo tanto, pois, nós esperamos que acepten esa modificación, tomando a palabra de non politizar, e pouco máis. Estamos nun dos temas máis serios que afectou a esta provincia en moitos anos. Polo tanto, hai que poñer todos a traballar para salvar esa situación, porque senón morre parte desta provincia ou morre a provincia inteira. Grazas. Moitas gracias, don Efrén. Bueno, agora polo Grupo Socialista ten a palabra da doña Pilar García Porto. Ben, moitas gracias. Vai por diante o absoluto e total compromiso na defensa dos postos de traballo da Alcoa e, por suposto, dos intereses dos seus traballadores, algo que, tal e como acabamos de ver aquí, é compartido por todos os integrantes desta corporación. E penso que tamén van a estar de acordo comigo en que necesitamos un sector industrial que sexa forte, que sexa dinámico, que sexa innovador en España e tamén en Galicia. En ese sentido, ben con erros ou ben con acertos, algo de todo habería, digo eu. Como sempre lle pasa a quen traballa, o Goberno de España leva xa 20 meses traballando na articulación dunha política industrial con visión de largo plazo e alineada tamén cos obxectivos de desarrollo sostible da Axenda 2030. Falaba a señora Candia da mesma preocupación, pero con diferente responsabilidade. E eu tamén me atrevo a decir que con diferentes momentos, algúns vivíronos vostedes ao fronte do Goberno Central e outros tocan ya ahora o Goberno de Sánchez. Pero hai que recuperar o tempo perdido. Durante os 7 meses que estivo o Goberno do Partido Popular en Madrid, 7 anos nos que a industria quedou relegada absolutamente a un segundo plano, por non decir que foi invisible na acción de goberno
de Mariano Rajoy, igual que acontece hoxe en Galicia co goberno de Feijóo, tal e como podemos ver coa falla e carencia absoluta de un plan de industrialización para o noso país, donde non vemos ideas propias da Xunta de Galicia, porque evidentemente non as poden ter porque non hai plan de industrialización por parte do señor Feijóo para este país. A ausencia de política industrial, cando vostedes gobernaron en Madrid, é unha realidade que a industria coñece e recoñece, ao igual que acontece agora aquí no seu goberno en Galicia. Durante o tempo que o Goberno de Estado leva ao fronte con capacidade limitada para tomar decisións, actuou con determinación, con constancia e con rigor. Creo que iso é algo que non podemos discutir. E tamén con forza, coa mesma forza que vostedes, por certo, a través dos seus compañeiros ali en Madrid, utilizaron para sometelo a un bloqueo político e orzamentario constante, intentando sacarlle rédito electoral, eso sí, aquí en Galicia. Fai un par de días, Feijóo acentuaba o dramatismo e dicía que en 11 anos nunca vira tan preto o peche de Alcoa. O que non teño tan claro é se isto empeza a ser un desexo, é unha profecía do señor Feijóo, ou xa empeza a picarlle o gustillo de certa satisfacción tamén, porque a vostedes hai que lembrarlles que aló polo ano 1998, sendo presidente Aznar, se vendeu Alcoa. E aí xa empezou a pantasma da dúbida e do medo ao peche de Alcoa. Pero claro, vostedes aí, o Partido Popular, non participaba nas manifestacións que, por certo, xa había na Mariña. Algún compañeiro seu si o facía, podese atopar na hemeroteca nalgúnha imaxe. Pero, bueno, dende logo vostedes non o facían con tanto despliegue nin con tanta vehemencia. A responsabilidade era outra, o momento era outro. Non había un presidente socialista que en atacara a Madrid nin o interés dunhas eleccións autonómicas en Galicia. E non lles falo só do 1998, tamén de anos máis próximos, cando o goberno galego, e a través daquelas delegada da Xunta, Raquel Arias, confirmaba que o goberno bonificaría a tarifa de Alcoa. O mesmo podemos falar e lembrar o compromiso de José Manuel Soria, que dicía o día 1 de xaneiro de 2013 que debería que o 1 de xaneiro de 2013 habería un sistema que serviría para garantizar a competitividade das 6 plantas españolas da empresa Alcoa. Tuveron 5 anos para aprobalo e non fixeron nada. Critican hoxe a un goberno porque quere dar un marco de seguridade e certidumbre á industria electrointensiva, e eu insisto, con aciertos ou con non tantos acertos, pero certo é que con traballo e con propostas en riba da mesa. Cando o Partido Popular poderían decirme vostedes que ferramenta deixou en riba da mesa para tratar este asunto? Que fixo o seu goberno do PP? O único que se me ocurre decirlles é aquela interrumpibilidade, saben que vostedes sabían de antemán que iba a desaparecer. Todos sabemos e somos conscientes, señora Candia, da necesidade que temos hoxe en día na provincia de Lugo. E sabemos tamén que a industria electrointensiva leva moito tempo demandando un marco enerxético estable para poder competir. Durante anos, o goberno do Partido Popular fixo oídos sordos. Pero, en todo caso, era necesario e inaplazable que o goberno actual se defina e caracterice o consumidor electrointensivo e, como vostedes non o fixeron, evidentemente, tócalle ao goberno de Sánchez. Agora, o texto do Real Decreto do Estatuto acaba de finalizarse nesa fase de audiencia pública, comenzaron xa a analizarse as alegacións e nós estamos de acordo en apoiar as alegacións dos traballadores. Vaya iso por diante novamente. E como tamén creemos que a auga pasada non move muiños, vimos de presentar, como xa referiu o meu compañeiro Efrén, vimos de presentarlles unha emenda simplemente para evitar esa politización que vostedes din que non é convinte neste momento, sumándonos ás alegacións presentadas polos traballadores e pedindo que retiren simplemente a propaganda institucional que lle corresponde á Xunta de Galicia. Saben tamén que presentamos unha moción de urxencia no día de hoxe na que propoñemos exactamente o mismo punto de acordo que vostedes traen a pleno nesta moción. Sobra dicir que se aceptan a emenda retiraremos inmediatamente a moción de urxencia para ser debatida.
E pola miña parte, nada máis. Moitas gracias. Moitas gracias, doña Pilar. Doña Elena, ten o segundo turno. Mire, decir que hai ánimo de consenso cando se rexistra unha moción de urxencia na mesma mañá e probablemente simultáneo a entrada das persoas que se manifestaban defendendo os seus dereitos para non votar a proposta que traía o Partido Popular, pois como mínimo xenera desconfianza. O texto que presenta o Partido Popular foi o mesmo que presentou na Mancomunidade, que acordou todos os compañeiros o voto unánime. Ben é certo que entre o Pleno da Mancomunidade este Pleno houve unha diferencia, é que o Goberno da Xunta de Galicia, non o Partido Popular, reuneuse cos traballadores, entre eles acordaron facer un frente común sumando Asturias e Cantabria. É a única diferencia pola que non reproducimos o texto da Mancomunidade. Esta mesma mañá consensueino co presidente, efectivamente me confirma que decidiron facer ese frente común porque entendían que tiña máis forza a nivel institucional. Así yo entendín e, con toda discreción e prudencia, tamén o reproduzco aquí. Esa é a diferencia que hai entre o Pleno da Mancomunidade e a de hoxe. Mire, decíalle que esta corporación leva falado moito de Alcoa. Probablemente agora toca menos falar, porque tamén terán que recoñecerme que a situación a que se chegou agora, incluso co peche de cubas, que só se producira cun accidente cando casón, nunca se chegou a ese punto de non retorno. A situación é indudablemente peor ca nunca. E no seu momento, cando, por exemplo, o presidente Gómez Besteiro pedía unha nova tarifa eléctrica, e teño aquí unha nota de prensa de setembro do ano 12, dunha maneira bastante áxil, tiñamos contestacións, e vou a reproducir algunha de representantes de sindicatos, do líder do UGT, por exemplo, que decía Rajoy me trasladou o compromiso de resolverlo de Alcoa e de Megasa. Probablemente non seña unha solución definitiva, non? Senón estiveramos falando disto. Pero o que é indiscutible é que o presidente do Goberno, por aquel entón, asumeu en primeira persoa as negociacións ca multinacional, se desplazou no medio de transporte que necesitou e, dunha maneira bastante áxil e con contundencia, trouxe unha resposta. Igual que fixo o presidente da Xunta cando requerían un gaseducto, que indudablemente a inversión na Mariña foi francamente importante e os traballadores e traballadoras así o coñecen e así o respetan. Pero agora non vale un tuit, non basta que vostede diga apoiamos as alegacións. Agora, o que nos pedimos é que os que piden os votos para Caballero, que antes o pediron para Pedro Sánchez, e permíteme con todo o afecto ao representante do BNG, vostedes dixeron aos galegos e aos veciños desta provincia que apoiaban a Pedro Sánchez co compromiso de solucionar a P9 e o problema de Alcoa. Entón, vostedes teñen moita forza en Madrid, e digo con admiración e respeto, faigan a valer, non chega un tuit, non chega a decir que estamos nunha manifestación, vos están gobernando en Madrid. E agora, indudablemente, a quen lle toca dar a resposta é, en primer lugar, o presidente do Goberno, que, por certo, non está nin se espera, agardo que veña en campaña electoral decirlle a solución aos veciños da Mariña, e digo yo, porque xa non lle vou a facer o comentario de que algunha persoa do Partido Popular queira que peche. Eso dicio desde a frialdad, desde a lonxanía e, dende logo, pois do calor dun sillón político e non dunha persona que conoce a provincia e que quere a provincia. Son 5.000 familias que neste momento teñen en dúbida o seu futuro. Gracias. Don Efrén, segundo turno. Sí. Ben, señora Candia, sorpréndeme, evidentemente, o señor, o noso deputado en Madrid, pois ten a forza que ten unha persoa, vostedes teñen 10, o sea, quero decir, é certo que uns dedícanse a defender a Galiza e outros non, eso sí que é certo, pero nós, evidentemente, vamos a exixir que se cumplan os acordos que teñen con nós firmados, ademais. Evidentemente, neso non imos dar un paso atrás, pero tamén vai neso a nosa proposta de emenda, porque nós o que sí que nos negamos é a reconocer aquí que sea a Xunta de Galiza a que liderou esta batalla, porque non o foi. Estuvo ausente durante moito tempo, porque é o que lle decía, isto non é un problema de agora. Claro, dicen, está peor que nunca, e se esperamos sin facer nada vai estar peor, pero que cando se ven os problemas é cando hai que reaccionar. E nin o Goberno de Madrid, nin a Xunta de Galiza foron os que lideraron esta loita, senón foron as traballadoras e os traballadores da Alcoa. Por eso, a nos parece moito mellor a redacción onde se poña os traballadores da Alcoa. Por eso, porque non foi a Xunta de Galicia, non foi o señor Feijóo. O señor Feijóo estuvo ausente durante moito tempo.
É o que lle decía, este problema non lle ven de hai 2 meses, nin de hai 3, nin de hai, ven de hai anos, é un problema que ven de hai anos. Xa hubo problemas con a factoría na Coruña e agora acabaron salpicando aquí. E veñen agora, no, poñemos Xunta de Galicia, pois máis forza. Pois a nos eso non nos vale, porque é facer ver que aquí o que se puxo a capa da defensa da Alcoa e da defensa do país foi o señor Feijóo e non o foi. Chegou tarde. Chegou tarde cando viron as urxencias. Polo tanto, eu creo que é de sentido común que acepten darlle protagonismo ás traballadoras e traballadores porque foi quen as tuveron. Nin siquiera lle vou dicir que o BNG leva moitos anos nesa loita, porque o que levan moitos anos nesa loita son os traballadores. Porque senón tamén tiñamos que poñer aquí que fagan caso das propostas do Bloque Nacionalista Galego, da CIGA e de outros sindicatos que tamén fixeron alegacións. Pero eu creo que é máis razonable darlle protagonismo a quen o ten, porque todos esos fomos o remolque das peticións dos traballadores e traballadoras. O remolque o respaldando. E creo que é o que pretenden facer vostedes agora. Entón, eu creo que é normal que acepten esa emenda e que busquen un consenso. E a moción non é tratar de desconfiar do consenso. A moción é por se acaso non aceptaban a emenda para deixar clara a postura do goberno, pero se aceptan a emenda evidentemente non ten sentido e retírase. Pero creo que están tratando de atribuirse un protagonismo que non o tuveron históricamente e ademais quen o sufren e quen o defenderon con as súas loitas na rúa e as protestas desde hai moitos anos son os traballadores. Polo tanto, que queremos poñer o acento neso. E todos nós poñernos a carón dos traballadores e traballadoras para defender a Alcoa e para defender esta provincia. Gracias, don Efrén. Doña Pilar, segundo turno. Señora Candia, hai unha cuestión que, sinceramente, non lle podemos aceptar, que se dirixa a nós dicindo que falamos desde a frialdade, dende o descoñecemento. Non é certo, señora Candia. Vostede sabe, igual que a nós, o mellor vostede coñece máis de cerca o problema, porque é da Mariña, pero o sentimento é o mesmo, Todos sabemos o que é ter xente no paro na casa. Algúns máis que outros, seguramente. Pero, bueno, dito isto, a mí me gustaría incidir no que nós traemos a pleno, que é unha emenda para retirar esa parte de promoción ou de vínculo institucional directo á Xunta de Galicia para darlle total protagonismo ás alegacións presentadas polos traballadores. Pero é que isto non é que o inventemos nós, porque nos parezca que podemos entender a presión que pretenden exercer, máximo estando nunha entrada dunha campaña electoral, senón porque o propio Feijóo recoñecía en declaracións aos medios de comunicación que viñan de facer propias, de sumarse, de recoller as alegacións presentadas polos traballadores de Alcoa, nada máis. Por iso non entendemos que vostedes neste caso non acepten a emenda que propoñemos. Podemos ir todos da man, sumando, sin ningún problema, estamos de acordo en reivindicar os dereitos dos traballadores de Alcoa, polo tanto, non vemos que nese sentido poida haber ningunha fisura, nin ningún tipo de dúbida. E tal como lle acaba de explicar Efrén, o voceiro do Bloque Nacionalista Galego, a moción que presentamos con carácter urxente era simplemente para manifestar claramente, no caso de que vostedes non aceptaran esta emenda, cal é o posicionamento do Goberno, que, como lles dixen eu e lles acaba de dicir e lles volvemos a recalcar, non ten sentido se vostedes aceptan a emenda. Polo tanto, nós votaríamos a súa proposta. E, nese sentido, pouco máis lle temos que decir. Deixemos xa a parte o esforzo que fixemos uns ou non fixeron outros durante etapas pasadas de goberno e, como vostede ben di, poñámonos a traballar na defensa dos intereses de Alcoa. Cando na Mariña se aprobou, cando na Mariña aprobaron esta emenda, proposta igualmente polo Grupo Socialista e polo Bloque Nacionalista Galego, é certo que esa reunión de Feijóo co Comité de Empresa non se producira, pero tamén son certas as declaracións de Feijóo que eu acabo de dicir aquí, a vostede leunas como a min, e seguramente as coñecerá mellor porque terá recibido explicacións de primeira man. Para nós, o importante neste caso é defender coa máxima forza os intereses dos traballadores de Alcoa. Estamos convencidos de que a mellor fórmula é salir nunha primeira votación conxunta co apoio unánime
de todos. A partir de aí, a decisión é súa. A xente xa sabe que nós estamos dispostos a instar a un goberno da nosa cor política, dispostos a defender os intereses desta provincia diante dun goberno da nosa cor política. Teñen vostedes a oportunidade agora de demostrar se están dispostos non a defendelo diante dun goberno seu, senón a ceder ese protagonismo única e exclusivamente en beneficio dos traballadores e traballadoras de Alcoa. Moitas gracias. Gracias, señora Porto. E agora ten un turno de peche doña Elena Candia. Eu non sei se hai unha parte que non entenderon, pero a proposta de acordo dio claramente instar o Goberno Central a introducir no texto do Estatuto dos Consumidores Electrointensivos as propostas da Xunta de Galicia e dos traballadores da Alcoa San Cipra. Iso é claro. A proposta é perfectamente consensuada e aceptada por todas as partes. Salvo que vostedes queiran, como aquí non lle poden dar moita batalla ao presidente da Xunta, facer política novamente con esta problemática tan importante, a parte está registrada en tempo e forma dende a semana pasada, que levamos demostrado este grupo que represento nesta corporación bastante capacidade de diálogo e bastante entendemento en cousas moitísimo máis complicadas. Esta proposta está falada co presidente do comité, está falada cos alcaldes dos dous concellos máis afectados, está falada ca Xunta de Galicia e non sei con que máis podemos falar. Creo que é moi difícil, recoñece o traballo dos traballadores, non atenta contra ninguén, creo que máis esforzo por a nosa parte. Pedímoslle que a convertira a principio do pleno para buscar un consenso e dicirlle aos traballadores, sinceramente, e digo yo, camao no corazón, eu non entendo votar en contra esta proposta, é absolutamente respetuosa con todos e recolle o sentir e o frente común a unidade da provincia para pedir o que Alcoa necesita. E digo yo, dende o maior respeto e con maior afecto. Entendo que non acepto, que si que non acepta. Perdón? Enmendar está recollida na miña proposta de acordo. As propostas dos traballadores. Doña Elena, se usted non acepta, xa está, non? Perfecto. Pero, se me permite un segundiño, eu creo que non está acertado no que está dicindo. Eu digo por qué. Si o que fai a Xunta é sumarse ao dos traballadores e vai da man de Asturias e de Cantabria, pois, home, hasta podemos recoller as comunidades autónomas de Asturias, de Galicia e de Cantabria. Pero Xunta, cando usted pon aquí Xunta en primeiro lugar, cando realmente quenes son os primeiros son os traballadores. Vostede está pretendendo facer unha emenda de engádega incluindo o Goberno de Asturias ou de Cantabria, súmeo. Non estou dicindo aceptámolo perfectamente, porque recolle a realidade tamén, Estamos de acordo. Estou poñendo un exemplo. E se quere poñer diante os traballadores, pois tamén. Pero é a realidade, que é un documento que nós non fabricamos. É unha situación de feito coñecida por todos. Bueno, de todas maneiras, como non aceptou, iba a poñer, porque máis me sugeriu aquí a vicepresidenta perdón, digo que lle ibas sugerir, xa que non aceptou non há lugar, pero un pequeno cambio na proposta, posto que se fala sempre de traballadores, e aí tamén hai mulleres, era poñer traballadores e traballadoras, non? Pero, bueno, como non acepta xa non há lugar, así que sometemos entonces a votación a súa iniciativa. Sí, perdón. Un receso de un minuto, porque nos contábamos fijo que se aprobaba para falar co meu grupo sobre a nosa postura. Moi ben, bueno, pois entonces facemos un receso de 3 minutos. Pero nin 3, é un... Moi ben.
Bueno, reanudamos a sesión e creo que don Efrén quería un minutiño para explicar, non sei se hai algún cambio de... Nada, de segundos, dada a importancia desta votación e a petición de receso, explicar o porqué. Bueno, falábase de non politizar e a nosa proposta era neso, pero entendendo a gravedade desta situación e aunque creemos que poñer aí a Xunta de Galicia a rogarse un oportunismo que non tuvo no seu momento e chegou tarde, pero, bueno, como falábamos antes e nos estamos xugando moito e moi importante, non sin entrar no xogo do Partido Popular de andar politizando, pois, en aras deso, pois, imos votar a favor. Moitas gracias. Non sei se dá Pilar, sí, un minuto. Ben, pois moi brevemente tamén, incidindo no que acaba de dicir o compañeiro de Goberno, Efrén, os socialistas, neste caso o Bloque Nacionalista Galego, si somos capaces de antepoñer os intereses dos traballadores de Alcoa, os intereses propios, como fixemos en moitas ocasións, e levamos demostrado neste pleno, señora Candia, e vamos a apoiar a súa proposta, defendendo únicamente e unha vez máis os intereses dos traballadores e das súas familias e marcando unha clara distancia co Partido Popular que, tal e como quedou aquí demostrado, só antepuxo o nome do señor Feijóo enmascarando a través da propaganda institucional da Xunta de Galicia. Moitas gracias. Teño o turno. Minuto tamén vostede. Aí estivo o error. Aí estuvo o error. Nesta proposta leva o logo do grupo, porque son o que represento aquí, pero que esta proposta é a dos traballadores. Probablemente, agradecendo dunha maneira sincera o sentido do seu voto, sexa dos principales acordos que se teñan nesta institución. Pero todo será un papel mollado se vostedes, que teñen a responsabilidade do Goberno, non consiguen que isto efectivamente sexa unha realidade e que o presidente do Goberno acepte as alegacións. É un trámite, é un pequeno paso, permítame agradecerlle ese esforzo, pero créame que non están alonxándose da súa proposta. Estamos no mesmo barco, donde está o traballo é fora daqui, e indudablemente a responsabilidade, como vostede ben dixo, é dos socialistas, e, por suposto, apoiados polo Bloque Nacionalista Galego, que as matemáticas fixeron que fora determinante e que esperemos encontrar nel tamén un aliado. Sin ningunha acritude, o noso agradecemento. Gracias, doña Elena. Non sei se a proposta, dado que houve este xiro, non sei se a proposta que fixen fai un rato de incluir un linguaxe inclusivo para traballadores e traballadoras, podemos admitir, sin boche, que se recollen actas, se lles parece, sin máis, non? Están de acordo? Ben, pois antes de someter a votación, digamos que me interpelaron 3 persoas do Grupo Popular, se non recordo mal, o señor Bahamonde, tamén o señor Castiñeira e, por suposto, doña Elena. E antes de decirles algunas cousas, que eu creo que é un tema moi serio, efectivamente, este asunto, sí me gustaría decirle a un diputado do Grupo Popular que anda por aí con twitters difamatorios, mentirosos, porque o señor Puy, se quere dedicarse vostede á farándula, dedíquese. É o seu problema. Pero que non pode mentir descaradamente cando todo o mundo que estuvo aquí viu outra cousa. E claro, vostede anda publicando polas redes dicindo que non recibimos os traballadores. Concretamente, dice vostede que hai que baixar a terra e traballar pola xente, supoño que falando por vostede, claro, mentres se negan a facilitar a presencia dos traballadores no pleno. Creo que está grabado e que dixen claramente que os traballadores, non só o comité, todos podían asistir ao pleno. O único que teñen que facer é o que dice a lei, guardar silencio e non poñer pancartas.
Iso foi o que dixe. Por tanto, non minta usted. Porque, senón, a súa credibilidade acabará como acaba. E iso non é de recibo nun tema tan serio, señor Puig. Non é de recibo. Pero, bueno, como dice o señor presidente da Xunta de Galicia, alá vostede. Alá vostede. Mire, antes decía o compañeiro seu que Alcoa era a cousa máis importante para a provincia de Lugo. Evidentemente, señor García, evidentemente. Porque era vostede quen dicía isto. Claro que sí, sen dúbida. É das cousas máis importantes que nos ocupan neste momento. Sin dúbida ninguna, sin unha máis importante. E, desde logo, por a nosa parte, está sendo así. Pode non gustarlles, pero está sendo así. Pero tamén lle quero dicir, señor García, non sempre foi así. Non sempre. E claro, cando hubo tomando as hemerotecas, o que estuvo antes non lle gusta. Pero claro, a vida é que é. A vida é que é. E mire, no ano 2012, se quere lle podo pasar, a delegada da Xunta en Lugo, doña Raquel Arias, fixo unhas declaracións dicindo que o Goberno iba a bonificar a tarifa de Alcoa e nunca se fixo. É un compromiso dunha delegada dun Goberno autonómico. E ano 2012, o ministro de Industria, o señor Soria, conocido despois por outras cousas, pero daquele ministro de Industria, o señor Soria, dixo xustamente en Alcoa, na fábrica de San Cibrao, que antes do 1 de xaneiro do ano 13 habría un sistema que serviría para garantizar a competitividade das 6 plantas españolas da empresa Alcoa. Moi ben, antes falaba alguén de promesas baleiras. Promesas baleiras, claro, eu tampouco as quero. Pero isto que foi? Estuvo chea ou estuvo baleira? Cal é a realidade? A realidade é que vostedes escondéronse e non resolveron o problema. Vostedes estuveron 5 anos para solucionar ese problema que estuveron no goberno e non o fixeron. Vostedes fían todo ao mercado. El mercado todo lo puede. Las bondades del mercado. Eso sí, pero cando o mercado nos golpea, como é o caso, cando o mercado nos golpea, entón a culpa é dos demais e non gobernan. E se gobernan é o mercado. A economía libre. La democracia. Claro, pero eso non é así. Eso non é así. Ora, se non goberna, non. Se non goberna, a culpa é de quen este gobernando. Vaya, por Dios. Mire, vostedes a Alcoa, eu digo con total sinceridade e con tal respeto a que cada un faga os actos donde quere. Absolutamente donde quere. Para iso estamos en libertad e en democracia. Pero vostedes a Alcoa foron a facer fotos nada máis. Nada máis. Porque eu pregúntolle, e a máis facer declaracións incendiarias, porque un presidente de comunidade autónoma non pode andar dicindo que iso lo ve que está muriendo. Ojo, inda que haya risco, tú non o podes decir. Hai cousas que un gobernante non pode decir, ou non debe decir. E mire, onde está o Plan Industrial de Galicia, da Xunta de Galicia? Onde está? Cando no artículo 30 dice claramente quen é o competente en materia de industria. A Constitución está moi ben cumplila, que por certo non a votaron, pero e o Estatuto de Autonomía de Galicia hai que cumplilo ou non? E mire, se houbera ese plan que eu lle digo, pois sería bon para Galicia e, por tanto, en alguma medida sería bon tamén para Alcoa. Mire, o Goberno vasco, que non está presidido polo Partido Socialista ni polo Partido Popular, o Goberno vasco sí que se implica ca súa industria. Pode facer gracia, pero implícase ca súa industria. Cousa que a Xunta de Galicia non. E vou dar un dato, que como estuve no Parlamento algo deso sei. E además me tocou analizar en algunha comisión este tema. Como é posible que cada ano o señor Feijóo deixe de inyectar a economía galega entre o 30 e o 40% dos fondos do IGAPE que non executa cada ano? Que son moitos millóns de euros que non se están utilizando en beneficio da industria de Galicia. E unha desas que se podía beneficiar, pois posiblemente fora Alcoa, como ocurre en Euskadi. Falábamos antes do señor Soria. Fixeron vostedes un regulamento nestes 5 anos? Pois non. Agora hai un regulamento.
que acaba de estar en exposición pública, que habrá que mellorar. Eu dixen esta mañá aos traballadores, ao presidente do comité e aos medios de comunicación, claro que creo que hai que mellorar ese estatuto, pero hai un estatuto. Que toca agora? Pois toca negociar. Dixo hoxe moi ben o presidente de Asturias, nunhas declaracións que fixo algúns xornais galegos. Agora toca facer unha diplomacia discreta, unha negociación discreta. Entre quen? Pois todas as partes implicadas, comunidades autónomas, empresa, traballadores e goberno. E dai sacar un acordo satisfactorio para todos. E iso é o que apoiamos nós, é o que piden os traballadores. E é o que queremos, que a COA teña unha solución e que as persoas que ali presten o seu servicio e as empresas auxiliares, porque se fala aquí de 5.000, hoxe 5.000 non traballan en Alcoa, desafortunadamente, pero si é verdad que poden estar afectados 5.000 postos de traballo que, directo ou indirectamente, pois dependan da Alcoa. Eso é así. Eso sí que é así. Mire, cando vostedes gobernaban, que eran tan bons, compensábase ao CO2, compensábase o CO2 con 6 millóns de euros. E eran vos. O actual goberno, 172. Fíxese vostede o cambio. Pero iso sí, isto non vale. Isto non vale. 172 non vale. Os 6 eran magníficos. Os 6 eran magníficos. Mira, a diferencia é evidente. Nos damos a cara ás duras e ás maduras. Eu sabía que hoxe me iban a chillar en contra do Partido Socialista, xo sabía. Xo sabía, pero hai que estar con eles, porque teñen un problema, hai que entender a súa rabia. Claro que hai que entender. Hai que entender. Doña Elena, eu usted non interrumpo. Doña Elena, por favor, usted non interrumpo. Vamos a ser institucionales todos. Eu teño dereito, según o reglamento, a intervir, según o regulamento que eu non aprobei, que usted o aprobou, a intervir, e, polo tanto, vamos a ser respetuosos, verdad? Polo tanto, damos a cara, como dixe, a sabiendas de que hoxe me vou a tocar escoitar cousas que non me iban a gustar, pero é que ustedes, cando é así, xa non van. Ustedes xa non van. Pero, mire, hai unha cousa que é curiosa. Vostedes, isto que están facendo é claro populismo. Eso sí, chamanlle populistas aos demais. Está moi ben, hai que invertir a carga da proba, como dicen os letrados, non? E, desde logo, mire, nós apoiamos, e quero deixar clarísimamente, o goberno de este presidente, apoiamos con total claridade os traballadores e a continuidade da Alcoa. Os traballadores e a continuidade da Alcoa. Que non quede ninguna dúda. Non vai ser que alguén interprete que non dixeche claro. Lo digo con toda claridade. E, desde logo, estou convencido que o regulamento se vai mellorar se ustedes queren axudar a cooperar mellor, e, se non, estou seguro que o farán igual entre o goberno, as comunidades autónomas e os traballadores e a empresa. Xa para rematar, o señor Castiñeira falaba antes de un recordo aos traballadores da Alcoa, eu tamén tuve ao principio, estou de acordo con vostede, pero eu tamén quero acordarme aquí dos miles e miles de galegos e galegas que saliron á rúa fai pouco tempo a demandar unha sanidade pública como a que merecemos todos os galegos. Tamén me acordo desa xente, porque hai xente que está pasando mal, xente enferma. Por tanto, temos todos que acordarnos de todos. E eu, señora Cándia, agradezcolle de verdad as felicitacións que me fixo antes, de falar vostede das felicitacións dos señorarias, das súas, eu agradezcoas todas. Adivino que son todas con boa intención. Os traballadores piden unha cousa, eu entendo que é razonable, porque aquí se dixeron algunhas cousas que non son correctas. Eu estuve nunha reunión con eles, co comité de empresa na fábrica de Alcoa, e ali escoitei personalmente que eles querían situar o precio do megavatio en torno aos 40 euros. Se era por debaixo, mellor. Pero en torno aos 40 euros que lles valía. Que lle valía a empresa. Porque eso lle permitiría asinar os PPAs que lle chaman eles en relación con as enerxías renovables.
Por tanto, vamos a traballar por eso, porque se Alcoa consume en torno a 3,5 millóns de megavatios hora, 3,5 millóns de megavatios hora, a 8 euros estamos falando aproximadamente de 30 millóns de euros, aproximadamente. Bueno, pois eu entendo que é posible negociar en esos términos. Eu entendo. E de logo vamos a loitar por elo. E tampouco vou a sacar aquí a bandeira, non se preocupe, de que fomos nós os que o conseguimos. Se irán todos os que os conseguimos. E mire, xa remato. Falaba vostede de líos, non? Eu non sei o que entende vostede por lío. Pero estou seguro que se facemos unha enquisa hoxe na provincia de Lugo, non hai ninguén, de un porcentaje pequeno pode ser porque hai xente para todo, como dicen os andaluces, non? Pero non hai naide que diga que aquí hai líos. Afortunadamente para todos, para o Partido Popular, para o Partido Socialista e para o Bloque Nacionalista Galego. Afortunadamente para todos, para a institución. E dicía vostede que eu xa tuve 3 manifestacións, don Darío Campos tuvo unha e don José Ramón Besteiro que tuvo outra. Eu que xa tuve 3 manifestacións, non dou fe de que tovera 3 manifestacións, pero bueno, eu estou seguro que son culpable de moitas cousas, seguro. Pero de organizar manifestacións en contra da Diputación, seguro que non son culpable, seguro. A técnica da señora Cande de falar mentre eu faleo como boa técnica, eu xa o conozco, é antigua, xa ven desde os griegos e do Senado romano. Pero mire, eu non sei se vostede pode dicir o mesmo, señora Candia. Eu non son culpable de organizar, seguro, ninguna manifestación en contra da Diputación. Ahora, non sei se vostede pode dicir que non é culpable de impulsar algunha movilización. Deixémoslo así. Non sei. Eu non estou falando dos traballadores de hoxe. Doña Elena, eu non estou falando dos traballadores de hoxe. Doña Pilar, por favor. Non falei para nada dos traballadores de hoxe. Dixen, en algunha ocasión, non sei se vostede pode dicir o mesmo. Bueno, dito isto, porque vostedes me interpelaron, sometemos a votación, entonces, a proposta do Partido Popular de, se non teño mal, instar ao Goberno Central a introducir no texto do Estatuto de Consumidores Electrointensivos as propostas da Xunta de Galicia, os traballadores da Alcoa San Cibrao, para conseguir un marco estable e competitivo que sitúe a esta industria de Lugo en igualdade de condicións co resto de competidores da Unión Europea que garanta o futuro de Alcoa San Cibrao. No caso dos traballadores, habíamos quedado que eran traballadores e traballadoras. Vale, con ese texto sometemos entonces a votación a esta moción. Votos a favor? Unanimidade. Apróbase por unanimidade. Pasamos ao punto número 13. Punto número 13, que é dación de conta de resolucións de presidencia adoptadas durante o mes de xaneiro de 2020. Comunicacións de presidencia non hai. E no punto número 15, rogos e preguntas. Se non estou errado, hai 2 preguntas registradas polo Grupo Popular e un rogo, me parece. Quen formula as preguntas e o rogo? Doña Elena? Quen formula? Ten a palabra. Bos días a todos e a todas. No pleno celebrado o 29 de outubro de 2019, este grupo presentou un rogo para que se realizasen obras de mellora e acondicionamento na estrada provincial LUP 07 Armesto Torés Nogais, concretamente desde o PK7 ao PK16, un tramo en moi mal estado. Si é certo que se realizou un lixeiro rebacheo en esta carretera, pero continuamos prácticamente con os mesmos problemas, un firme en moi mal estado, moi gastado, é unha cantidad impresionante de derrumbes na carretera a consecuencia dos temporales do ano pasado xa e deste ano, deste inverno,
que non se retiraron en ningún punto. Entón, quería saber se hai algo previsto para realizar obra de reacondicionamento nunha carretera que é moi importante para o Concello e presenta un estado de desgaste moi avanzado. Gracias. Moitas gracias. Vos vai dar resposta a voceira doña Pilar. Ben, a estrada que fan referencia que vai de Armesto, Torés e ata Nogais é intermunicipal con Becerreá, foi ampliada e refeita con aglomerado en Quente en unha longitude total de 6 km, dos que 3 se acometeron no Concello de Becerreá e 3 no das Nogais. Concretamente nas Nogais chegouse ata o pobo de Torés e iso foi con cargo ao orzamento ordinario. No resto da estrada, no Concello de As Nogais, que deben de ser sobre 9 km, seguramente vostede saberá mellor que a min, fíxose un plan de rebacheo con aglomerado en frío, completo, que permite un tránsito para os usuarios absolutamente aceptable, máis alá das labores que haxa que facer de mantemento e conservación, e o seu estado nestes momentos non presenta ningún tipo de risco en canto a firme para os usuarios. A todo, doña Pilar. Moi ben. Pois teñen outra pregunta en relación con Suplusa, non sei quen a formula. Si, señor Poi. Bos días. Dende os primeiros días do ano 2020, a empresa pública Traxa está a realizar traballos no mantemento das zonas verdes da Deputación Provincial de Lugo en base a un decreto da Presidencia e posterior acordo da Xunta de Goberno. Dende ese primeiro momento, a empresa Traxa está a utilizar maquinaria, camións, pala, retroexcavadora e outra serie de maquinaria que pertencen a Suplusa. Polo anteriormente exposto, o Grupo Provincial do Partido Popular traslada a seguinte pregunta. En base a que informes xurídicos ou título da propiedade ou acordo da Comisión Liquidadora de Suplusa, o señor Presidente da Deputación permite que a empresa Traxa utilice a maquinaria de Suplusa? Gracias. Moitas gracias. Pois tamén lleva a resposta a doña Pilar. Ten a palabra. O medio propio da Diputación Provincial de Lugo, Traxa, utiliza maquinaria e o resto de elementos materiais adscritos á actividade de mantemento de zonas verdes da Diputación Provincial de Lugo, con base aos informes sobrantes no expediente do encargo realizado e con base á relación de medios materiais e persoais elaborada pola Comisión Liquidadora de Suplusa que lle serviu como base. De todas estas cuestións, ademais, señor Poi, vostedes, o Grupo Provincial do Partido Popular, xa pediu e, ademais, xa se lle facilitou o expediente completo dese encargo realizado a Traxa, no que constan eses informes e, así mesmo, se facilitou o expediente de adquisición da acción de Traxa por parte da Diputación Provincial, ademais de ter acceso, como temos o resto de representantes dos distintos grupos, na Comisión Liquidadora da Sociedade. Moitas gracias. Moitas gracias, doña Pilar. E, finalmente, queda un rogo, que non sei quen formula o rogo. Señor Balado. Sí, bon día por segunda ocasión. É un rogo relativo a unha estrada que hai no Concello de Pastoriza, a LUP 1106, de titularidade provincial, que comunica a parroquia de Xemil, en Bretoña, preto de Bretoña, co Campo do Oso, que se atopa nunha grave situación de deixadez que supón un problema para a circulación de vehículos e, sobre todo, afecta a numerosos veciños e veciñas que fan uso desta estrada porque dá acceso a numerosas parcelas de explotacións gandeiras da zona e, además de ser a principal vía de comunicación do municipio con outros limítrofes e con outras estradas e incluso coa autovía A8, o noso grupo presenta este rogo en solicitude de que se realicen de forma urxente as obras necesarias de mellora e acondicionamento na estrada provincial LUP 1106. Moitas gracias, señor Balado. Recollemos o seu rogo e creo que non hai máis asuntos, polo tanto, levantamos a sesión. Moitas gracias.